birra e bo viño para toda a afección. E me fala de xogadas mentres cool leva a contraria. O CDR directiva iso xa non nos extraña. A fouteza quita o sombreiro, lima limón fala primeiro. Tamén temos ao mestre Mutenroy para analizar o fútbol de salón. Sempre Celta, tendenenos, sempre Celta todos nós. Sempre Celta, tendenenos, sempre Celta o teu carón. Sempre Celta o teu carón. Sempre Celta o teu carón. Por historia e tradición, Gudel, Mosto e Iago Aspas son a nosa inspiración. Pero nesta gran familia todos temos altavoz. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Sempre Celta. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Sempre Celta. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Si preteiros do norte da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Sempre Celta. Siareiros do norte da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Que pasa, peña? Estamos todas? Benvidos a puta taberna celtista. Camaradas e camaredes e camarodos e todas esas vainas. Partido particular en donde ganamos 3-1 a un equipo como Valladolid, que eu non sei como andan todos os demais, pero que lle vai facer moita falta o tempo. E vamos a analizar todo isto porque nos cada gana e podemos, e vámoslo analizar pois con Chema Areaga. Chema ten problemas técnicos. Pois como non está Chema, está o grandísimo fotógrafo histórico do Celta, Eugenio. Aquí estamos, compañeiros. Eugenio, unha duda antes de comezar. Tu eres do que aos puticlus lle chamaban cabaret? Ou sempre foi un puticlú? Bueno, en fin, que non te deixámoslo aí. escuché, dime. No, da igual, tanto ten. Un kinky. School. Necesitamos un school. E temos un school. ¿Qué? A ver, segundo que están probando ahí. A ver, Chema, ¿te o no? School, habla, coño. Hola, gente. Buenas noches todos. Tenemos problemas técnicos aquí con Chema. Debe estar mirando ahí que ve el puerto USB, que no le dio con vaselina, y a ver cómo le va ahora. Dios, que rápido falas tú. Tamén temos a Xulia. Que temos o Chema. I'm sorry. Que temos o Chema. Oi, que carallo. Ya está. Que temos a Chema desde Euskal Herria.
Hola, ahora sí estoy dentro. Sería posible, Chema, que os problemas técnicos sexan producto de que volvestes ás armas e algunha subestación a mandaran para o carallo con dinamita, unha cousa así? Bueno, no sé, macho, estoy preocupado. Llevo una. Pero si está... Por el ordenador no puede ser porque es súper nuevo. Imposible. O sea, que no. Bueno, No pues tengo ni idea. tuvo que ser a ETA logo, a culpa sempre de ETA. ¿Qué cojones? ¿Por qué Pues no? será porque me cago en día. E Buenas noches. Boas noites, Chema. E temos a Xulia tamén, Moi boas noites, que tal? cunha bandeira finesa detrás da espalda que manda carallo. Non había un sitio máis próximo, iba a poñer unha de Cangas e decidiu ir a Finlandia. Sí, sí, De Inter de Turku. moi, como se di Vamos a ali. empezar un pouco así, desa maneira. Opinións do partido en xeral e en particular. Chema Ariaga. Pues, joder, muy contento, la verdad. Muy contento con lo que se ha visto. Por un momento se pudo temer y tal, pero no sé. De todos modos, yo desde que antes comenzara ese partido ya estaba pensando en la victoria. Yo ya más o menos me imaginaba que íbamos a ganar. También es que el Valladolid, la primera parte que hizo fue bastante lamentable, la verdad. Y coincide en una cosa que hablé encerrado con Skull, pues es eso, que ellos sacaron a Raúl Moro y se notó una barbaridad ese cambio, se notó que ahí tienen un buen jugador. Y bueno, a lo mejor luego también pues un poquito el nerviosismo por nuestra zona, ¿no? Javi Rodríguez se notó un poquito así nerviosete en alguna ocasión, pudo costarnos algún disgusto, pero no, el equipo tiró bien para adelante, se jugó un buen partido, para mí un buen partido, y basta una asistencia increíble de Iago Aspas y un golete de nuestro amigo de Ubicas para que la cosa se arregle. Muy contento en general. Y con lo de las chicas también. Falaremos despois dese asunto e de outros máis perversos. Pero de momento vamos a dar que ahora hai escaleta. Ahora hai escaleta en este programa. Nunca tal pensei na vida. E entonces hai que ir un pouco en orden. Una puta mierda todo isto. Eugenio, partido, opinión. Dime. Opinión do partido. Opinión. O do cabaret, opina do que queira. No, primero el partido, que hemos ganado 3 puntitos más en la buchaca. Ya vamos ahí, ya llegando al puntito G. Estamos Yo na puta creo que... pomada. Eugenio, podemos dicir que estamos na puta pomada. Eso, estamos ahí, estamos engrasando los ejes. Aí. E que opinións do partido? Que che pareceu en xeral? Como biches o equipo? No, bien, hay muchas cosas que corregir, pero en principio muy bien. También de aquí mandar un apoyo a Iván Villar, porque que siempre lo han martirizado, siempre lo han culpado de todo. Iván Villar, sabéis que es un hombre de la cantera y tenemos que apoyarlo, y no lo hizo mal. Él no tiene culpa de las tragaderas de la defensa, y bueno, ya veis lo que pasó este domingo, el gol que nos metieron. Hombre, el portero también pudo hacer algo, pero como no era Iván Villar, no se habla de eso. No, pero tamén é certo que ganamos 3-1. Se hubiéramos perdido 1-0, falaríamos diso. É dicir, os erros cando se gañan, en xeral, os erros cando a cousa vai ben son menos erros. Sexa Iván Villar ou o Príncipe Felipe, cando a cousa vai ben, os erros son matizables. O problema é cando che costan puntos, desde o meu punto de vista, non? Non sei. Que máis dá? Skull! Sí, bueno. Quero dicir que... complexo. Sculio. Nada, un Valladolid que salió con 5-3-2 para contrastar las contragolpes del Celta. Los primeros 15 minutos del Valladolid fue ralentizar el juego y el Celta también se le contagió un poco eso. Primer tiempo, a partir del minuto 15, plácido. Fue un primer tiempo que hacía tiempo que no vivíamos en Balaidos, así un primer tiempo tranquilo. Segundo tiempo, pues empezaron a temblar las piernas, errores en las transacciones, en los pases. Luego Mingueza a nivel defensivo cogió un poco, porque el gol viene por su banda y no está apoyando a Javi en ningún momento, ya que Javi también tiene un error ahí, que lo tenía que haber echado el balón a la banda y intenta pasárselo a su compañero, pero la cogen desde el de Valladolid. Y como decía Chema,
entró Raúl Moro, cogió ese balón, cogió la moto, llegó hasta arriba, disparó y Guaita ahí tiene que poner la mano más dura. No la puede poner tan blanda. También entiendo que lleva tiempo sin jugar, tiene la recuperación y tal, pero esa mano ahí no puedes ponerla tan flojita allá abajo. En general es un partido no tranquilo al final, porque con el 2-1 el Valladolid tuvo ocasiones para empatar. Y luego ya Mr. Prope hablará de un penalti ahí. Y nada, un partido que hasta que Dúbicas metió el tercero no nos teníamos todos con nosotros, para el empate. Y suerte que entró Will, que yo no sé qué tiene ese pavo que saca tarjetas cuando entra, y sacó una roja así de primeras, ¿sabes? En plan, el otro dijo, bueno, por detrás del caso. Sendo preciso, esa tarjeta sacou no árbitro. Sí, bueno, pero él hizo la movida para que se la sacaran. Podía ser amarilla. Xulia, que se sinte desde gol, iba a dicir que se ve desde gol, pero que caralles vai ver desde gol, non se ve nada, xa sabemos. Que se sinte, que se... Sí. Bueno, pois que por primeira vez non tivemos que ir contra corriente, que realmente dominamos na maior parte do partido e non ter que ir a recuperar. Eso a verdade que deixa bastante tranquilidade, sobre todo na primeira parte. Si é verdade que os 2-1 son os resultados máis engañosos do fútbol, pero bueno, que non foi un partido que tivemos que remontar, que parece que o que estábamos acostumados. E moi contenta porque saiu Aidi. Alégrome. O recibimento que tivo, a verdade que deime moi contenta e nada, a seguir mellorando e creo que Claudio pois leu ben o partido, cambios. Yo estoy de acuerdo un poquito con Óscar Otero en lo de que, así como ellos tuvieron a Raúl Moro, en Raúl Moro tuvieron un revulsivo, nosotros también un poquito con Suedberg, Entró el sueco y se notó bastante la mano del chaval. Y luego, bueno, ya también el oportunismo de Dubicas, pero es verdad lo que dice Óscar Otero. Vamos ver, eu, por completar un pouco a análise, non? Eu vin, desde o meu punto de vista, o partido tuvo dúas partes. A primeira parte e a segunda parte. E o descanso. É verdad que hubo un descanso polo medio. Y las pausas de hidratación. Y las pausas de hidratación. 4 descansos. É verdad tamén que non houve prórroga, senón habría que dicir que tuvo dúas partes máis unha prórroga ou dúas. O caso, que sí que se ve unha primeira parte dun Celta desde a tele, insisto, non fun a Balaídos, non sei, non, o que vin pola tele, que tampouco veuse un Celta moi solvente por dada unha insolvencia extrema do Valladolid, donde non se sufreu nada, donde os errores se minimizaron, estaba un Valladolid tan estreito, é dicir, o Valladolid saleu tan a lo Benítez, por dicirlo de algún xeito, tan a lo Marrategui de algún xeito, que tiñan as liñas tan xuntas que os segundos balos caeronlle a Beltrán e a Sotelo, sorpresa no 11 para min polo menos, e a Sotelo collían sempre as segundas xogadas, pero non porque tuveran unha presencia física do copón, ou porque correran moito, que seguro que sí, sino porque non os do Valladolid non estaban máis atrás. Atención que houve un miembro. A Israel acaba de tomar unha birra aquí con nós na taberna. Moi ben, Israel, sigue así. Entonces, me refiero a que se te oye, Cher. Te perdimos, Afo. Sí, se te oye a Cher ahí. Ahora? Now? Ahora. No. Era culpa miña non do ordenador, aquí non anda a ETA. Parecemos que está Euskal Herria, o que pasa. Bueno, o caso. Eso, que sí que había un mediocentrismo ali, que o Valladolid estuvo inoperante, e había, dicía, pero isto que é un partido de pretemporada. A primeira parte foi un partido de pretemporada. Sí que é certo que tampouco mandamos 16 balos ao pau, pero contra un equipo encerrado vímonos moi soberbios. Moi boa primeira parte, para min, de Javi Rodríguez. Incorporaba por o interior, houve algún erro de puntual de incorporar por dentro ou por fora e tal, pero eu creo que nos deu unha vida desde unha posición tan extraña como é xogar desde central e poder aportar en ataque.
E sí que é certo que o Valladolid reaccionou e nos cagamos en nuestra vida. O medio do campo do Celta deixou de existir, Mínguez atrás non tuvo a presencia de ánimo e de espírito que hai que ter cando vas ganando 2-0 e hai que apretar como se dixe outro un collón contra outro, porque ao final está a primeira división. Aquí naide dá nada, ou naide dá pouco. E quizás o Valladolid, ese gol, que foi unha cantada de primeira división, claro, quizás o Valladolid tal vez non mereceu máis, pero sí que nos apretou un pouco a todos. Depois, efectivamente, viñeron os cambios, Dubicas. Cambió todo. O margen de Williot, que eu sempre comparo con un camión, bueno, creo que falaron unha vez con Mist. O Dubicas o Williot é un camión, tú velo correr con ese cacho unhas patas máis grandes que peito, que é a única persona que conozco no mundo que ten as pernas máis grandes que o resto do corpo. O sea, empeza a correr para diante o fulano e dices tú é como estar nunha carretera e vir un tráiler de frente. E dices tú, que faigo? Pois dá má sensación que os rivales pasalle un pouco eso cada vez que consigue coller zancada, non? O tipo empeza a camiñar e claro, provocache unha amarilla, provocou despois ali unha falta cojonuda. La roja. Unha roja, perdón, unha vermella, provocou despois outra amarela e unha amarilla. Área. E por qué? Porque que pasa? Que despois co balón nos pés, sí que é certo que ten cousas de moita elegancia, ten outras cousas que parece un parásito. É un xogador de moi difícil definición. A mí, insisto, recordo moito a Müller nun torpedo, salvando todas as distancias do mundo. E pois Dubicas. Eu non entendo, e dígolo en serio, e dame igual os debates nas redes, que me caiga o hate que teña que caer. Como ese tipo non é titular? O sea, Borja Iglesias ten moitas cousas, ok, pero é que o de Dubicas, xa o ano pasado vimos pinceladas del, ok, pero é que o de Dubicas é exagerado. Eu creo que non hai na Liga Española, o que eu vin, un 9 tan 9 como Dubicas. Es que todo lo que cae los remata. Unha xugada que rematou ali perdendo a posición, que lle ganou o dianteiro, ainda así meteuse desguello a punta do pé por baixo e despois que o rexeidamento a Aspas e Aspas non puido meter. O gol que meteu con solo un toque, eso, eu desde Van Nistelrooy, non sei, eu non vi un tipo de área tan de área como a él. E o Celta é un equipo. E bueno, antes de seguir dicindo tonterías, vamos dicir tonterías máis grandes. Porque vamos traer ao mítico árbitro que temos nesta taberna. Pobre. O puto, Mr. Asubío. Mr. Asubío. ¿Qué tal, chavales? Un puto placer verte aquí desnudo. Ai, xa te vestiche. Sí. Perdón, é que antes estaba desnudo no partido. E hoxe, como colaborador especial, vamos ter tamén analizando as xugadas a José L. Santiago, cantante dos enemigos. Non puido vir. Dixeronme que ten un problema técnico. Problema técnico, non? Sí, Pepito Grillo dice que sí, que los cables no dan para tanto. No, un problema técnico, a ver si o damos resuelto. En fin, señor Mr. Asubío, houve un partido que, se ben houve unha primeira parte plácida, desde o meu punto de vista, é dicir, con Valladolid incompareciente, moito máis fácil que todo sea divertido. Pero sí que houve moitas cousas. Que pasou desde a túa perspectiva con Pablo Durán e Lucas de la Rosa? É a primeira xogada de todas. Quizás sexa así un pouco que eu vi máis. Sí, a ver, non houve moita polémica porque Pablo cae o chan e érguese rapidamente, non pide nin penalti nin nada, pero a saliento porque tiveron moitísima sorte tanto Lucas Rosa como Luis Pérez, que se tiran a ras de chan, e aí o vemos, se tiran a ras de chan de maneira lateral, incluso por detrás de Pablo, e teñen a grandísima sorte que os dous tocan o balón no mesmo momento, non tocan a Pablo Durán, cando en directo te pode parecer un derrubo claro. Aí vemos o árbitro por detrás da xogada bastante ben colocado para peritar ben o lance, pero tiveron moitísima sorte. E a saliento, ainda que parezca unha chorrada porque tocan os dous o balón, a saliento porque en directo é bastante difícil aprezalo como vemos aquí. Tocan balón, non tocan a Pablo, non hai nada. E para mí tampouco hai nada, verdad? E despois, bueno, hai unha xogada na que controla Chucky o esférico, non sei se te das conta, e que ya bate no lombo a Hugo Álvarez e clava os tacos. Sí, Hugo Álvarez clava os tacos aí a Chucky. A ver, é unha clava de tacos para mí de tiro libre directo e amoestación.
Para deixar claro o criterio do CTA en estas xogadas, hai dúas O posibilidades. CTA, para que non o sepa, é Comité de Tenores Amargaos. Eso. Comité de perdón. Ah, yo pensaba que era Grande Fauto. Mira, No, pero con C. Entonces era o Comité de Tenores Amargaos. Cantan todos así por encima dun soprano, sabes? Tenor e... No. E arriba. Amargaos. Están todos amargaos. Por eso son árbitros. Continúa, por favor. Perdón. vale, mira, en estes lances de clavada de tacos, de golpeos, aí hai dúas opcións para que queden a amoestación. Para mí, esta primeira que vou a decir é a de Hugo Álvarez, que son tacos por debaixo do nocello, porque cravo os tacos no calcañar sin demasiada forza, tacos por debaixo do nocello, sin forza excesiva, amoestación. Cando vemos golpeos, aínda que sean por riba da altura do nocello, que raspan, non que golpean e impactan de frente, sino que raspan, tamén amoestación. Pero ahí logo, a ver, pero subí, ahí se resbala. Sí. xa, Se pero resbala. que resbale, que No queiras sé, facer unha no hace- acción no hace ou non, que- da no hace igual. queriendo. Mira, cada vez que haxa unha xogada destas vou a ter que dicir o mismo. Que un xogador queira facer a acción ou non exime a que sexa puñible. Ti podes esvarar e romperlle o cráneo a un xogador. Da igual, el cartón vermello igual. Aquí sí que paras, se lle vai o pé, non sei que, pero crava os tacos. Podes mandar ao hospital igual a un xogador. Queiras facelo ou non. Exagerado, macho. A maior parte destas xogadas e dos penaltis, por exemplo, que hai nun partido son sin querer. Se non, un xogador nos seus cabais... Pues tú espera cuando llegues a penalti de Carlos, que te esperas. Tú espera, Bueno, haxa paz. Que a vamos seguinte, tranquilo, déxame contar o criterio do CTA. Claro. En caso de vermellas hai tres factores. Impacto de cheo cos tacos por riba da altura do nocello, cando golpea cos tacos por encima da altura do nocello, vermella. A segunda, que ese golpeo, como aquí pode ser tamén de Hugo Álvarez, que faga que se torza a articulación, que torza ese nocello, tamén conleva o cartón vermello, e logo un pisotón, pero con forza elevada, que vai a facer dano. Ese tamén é cartón vermello. Dúas para amarelos, tres para vermellos, e aquí a de Hugo Álvarez, uns tacos por debaixo da altura do nocello, sin forza excesiva nin desmedida. Por eso, para mí é tiro libre directo a amonestación. Foi o que pitou, non? Sí. Estuvo atinado aí o árbitro. Bueno, e despois hai unha xugada ao final da primeira parte, se non recordo mal, onde Starfel patea aí unha pelota en defensa a única vez que chegaron, que foi xa chegada a segunda parte. Que opinas desa xugada? Que é un poquinho máis complexa. A ver, aquí Starfel é a xogada que decía Skull. Aquí Starfel despexa o balón, aí o temos, vai a despexar o balón, a comba da súa perna sigue cara adiante, como é normal, e acaba impactando a foto anterior, creo que se ve. Acaba impactando cos tacos na tibia de Chengo, o central do Valladolid. E aquí volvemos o de sempre. Starfel o que quere despexar o balón, Starfel seguramente que non quera golpear así o xogador rival, pero acaba impactando con él. A ver, é unha xogada, non é unha xogada totalmente clara. Para min é penalti de amonestación. Pero é unha xogada gris. A ver, ahora ni un defensa... Pero balón... Pero a mí lo que flipo es que un defensa yo no va a poder romper un balón y va a tener que hacer un chiquito de cazarda cuando despeja Handel. No vaya a ser que el delantero meta el pie, ¿sabes? En plan, es que es absurdo. Pues para non cometer penalti non é mala idea. Entonces no despejo el balón y dejo que el delantero dispare. No, o que podes tapar o tiro, por exemplo. O que non podes facer é o que fai Starfel. Si está el balón muerto y yo le doy... A ver, si está el balón muerto y yo le doy... ¿Yo qué culpa tengo de que el otro meta el pie si llego yo primero? Xa, Arango tamén conducía o balón diante de Javi Navarro puxo o brazo así nos dentes e casi o mata. E tocou o balón Javi Navarro. Tío, no, Javi Navarro tocou o balón. Tío, haces unas comparaciones así que no son, tío. No, Claro, pero... poniendo comparacións extremas, porque ti non queres entender de que unha falta podes intentar facela ou non. Aquí non hai intención de facela. Estás diciendo que el defensa no puede despejar un balón. Porque la inercia del pie va siempre para adelante. Además, si cuando quiere romper el balón, sacarlo del área. Está defendiendo el área. Podo che dar miles exemplos destas xogadas que intentas despexar o balón, acabas clavando os tacos na tibia a un xogador rival e parte a perna. Non deixa de ser vermella por moito pero que el pie del contrario va a los tacos de Carl, ¿sabes? Que no tiene sentido. ¿Cómo que no? No. Starfel despexa e son os tacos de Starfel os que empatan na caneleira de Cheng. En este caso. El otro va a disparar. Y como Starfel llega primero... No, é que non chega a disparar.
No, va a disparar. Pero vamos como a ver. Stafford llega primero. Vamos a ver, ese é Mister Asubio, pero engadando por suposto que lle abate, porque eu creo que Starfield abatelle o rival, non vou calar coa intencionalidade, porque que máis ten, que lle importa a intencionalidade, o caso que lle abate. Sí que é certo que cando porque está moi de moda falar disto, non? Cando lle abate, o balón xa non está en posibilidade de xugalo, porque xa o mandou ao carallo. Aí Foi está a despois clave. de golpear. Aí está a clave, que me interrompides non me deixades acabar a exposición Por sobre a fin. xogada. Perdón. Dicen que esta xogada é unha xogada gris, non é clara, para min é penalti a amonestación, pero é unha xogada gris. Si pensas que esa xogada é de penalti, como é dentro da área, se é de tiro libre directo e a amonestación por entrada temeraria porque pode mancar a Chen, entonces se convirtes en penalti. Si para ti é un contacto residual, porque o balón sae a casa de Dios, entonces non é penalti. Sería no medio campo, sería unha falta, pero dentro da área quedaría en residual. E como está aí no limbo entre unha cousa e a outra, o señor Figueroa Vázquez, que é o que está na sala BOR, decide non intervir, porque é Figueroa Vázquez e Figueroa Vázquez non lle gusta intervir. Se non, se fose calquera outro dos árbitros VAR, seguramente máis de un sí que interviría. Eu, por exemplo, cando acontece esta xogada, estou na vendo repetida, medianamente, sendo vendo desde o prisma céltico, estaba bastante tranquilo porque estaba Figueroa Vázquez no VAR. Se non hai nada totalmente claro que sexa un erro manifesto, como realmente debería funcionar o VAR, moitas veces non é así, pois non entraría. Eu estaba convencido de que non iba a entrar. Aínda que a lo mellor vexa xogado como eu, pero non o considera manifesto ese erro de Hernández Maeso, e por eso decide non intervir. Ti consideras que é penal? Sí. Ti crees que esta xogada sería unha xogada de que hai moito espacio a libre interpretación? Sí, hai Hai bastante espacio, non é unha xogada manifesta. Gris. Eu Vale. Por exemplo, para min é penalti. A lo mellor dende o VAR, si teño o criterio de tan arriba como Figueroa Vázquez, tampouco entraría. Eu vexo ben que non entrase, ainda vendo que é penalti. Pero ti asumes que é unha xogada cando menos gris. Sí, Quero claro. dicir, non é unha xogada clara destes de non hai tutía, a norma é clara. E non crees, pregunto, que un penal nas xogadas grises é mellor que siga? É mellor? No pitar, cando é gris. Claro, no caso máis cando non o pitou o árbitro do campo. Eu aquí digo que é penalti, que para min o único erro que hai é de Hernández Maeso, que tamén entendo que non o vexa porque en vivo é difícil, pero tamén entendo que o VAR non entre porque non é un erro. Tú entendes por lo menos que o criterio arbitral fose ise, aínda que non estés de acordo, aunque tú pitaras outra cousa. Para mí é penalti, pero entendo todo o que aconteceu despois, que non se pitare, sí. Para que vexades a complexidade del VAR, non é todo A ou B. Adiós, gracias. Bueno, seguimos, se non hai máis dúbidas, non sei. Escultan. Vale. O tema do balón, non sei, porque ao final, sabes, se esa xogada xa se viu en despeses que a puntería falla, metes un patadón, por moito que sexa non intencionado, é un penalti clarísimo. Pero cando vas ao despese e tocas balón, non sei a que punto, claro, pero eu non son árbitro, pero bueno, como que moitas veces antes de sacar certas tarxetas ou que sexa así, se mira un pouco o tema de balón. Entón, non podería ir por esa parte de, bueno, toca balón, fortuito, o que moi duro, balón porque o balón é romper os dentes. Claro, pero por eso está o criterio este da diferenciación, que a moitísima xente non lle gusta, en moitos árbitros tampouco lle gusta, a diferenciación entre esta falta no medio campo é falta, e dentro da área tens que considerar que conleva a amonestación ou expulsión para pitala, porque é dentro da área. Se fose na frontal, sí que sería falta, incluso amonestación, pero dentro da área ten que ser amonestación sí ou sí para poder ser penalti. Como o balón marcha, o xogador do Valladolid non pode seguir disputando o balón ni nada polo estilo, queda en residual. Esa diferenciación en estas xogadas. Grazas. A ver se me dijeron, toca balón, nos falta.
Porque carallo, eso non é tontería, Skull. Porque tú podes ir tocar o balón e por outro lado darle un puñetazo ao tipo, Materazzi facía outro sistema. Estamos hablando en términos normales, no estamos hablando a nivel cabestro. Pues eso no es así. Normales, que haces una entrada, que te despegas un balón y por inercia te llevas al jugador, le tocas al otro jugador y ¿qué? ¿Qué quieres que haga? Estoy despejando el balón. Pues a lo mellor non deberías despexar o balón porque te levas por diante outro. No, si toco primero yo el balón. Da igual, pero que toques o balón volvemos a la misma. Non é tan difícil. Entonces tengo que coger, esperar que tire el tío y decirle, bueno, tranquilo, tú tira, que yo soy defensa, pero Si ti tampoco tocas puedo balón defender. e lle des un rodillazo nos huevos ao xogador rival, estás facendo falta. Pero Igual no es el caso, es que pones cosas extremas. No fue el caso, no es de ningún Claro que poño cousas extremas porque ti pos exemplos extremos. No pongo ejemplos extremos. No, Pongo jugadas normales de que despejas un balón y el otro choca con tu pie porque quiere rematar. No es culpa tuya. Otra cosa que seas un animal más, otra cosa que seas entonces balón non estima que podes facer falta ou non. Ha subido otra cosa que seas Pepe. Entonces sí, sabes, ahí puede ser penalti. Otra, sabes, hay una diferencia entre ser Pepe y no ser Pepe. Y Carlos Pepe por ahora. Vale, máis comentarios así. No, yo lo único decir que entiendo cómo es el reglamento y es lo que hay, pero lo que yo pienso es, como tengas que pitar ese penalti, vas a pitar muchos, o van a pitar muchos a lo largo de esta temporada, o bueno, las que vengan, ¿no? Pero bueno, es algo que tampoco hubiera, bueno, sí, igual se hubiera cambiado el curso del partido, sí. No sé. É unha xogada cando menos, eso, como dice o Mr. Asubío, gris de moi difícil interpretación e que as dúas interpretacións, para min, eu vou compartir, eu son da opinión de que un penal ten que ser moito penal para que sea un penal. Quero dicir, non me vale unha carallada porque é unha xogada moi... Penaliza moito a que la comete, non? E eu son dos que creen que os grises, no caso de dudas, sigan. Como pasaba antes coa fora de xogo, non? Que cando pitaban fora de xogo, en caso de dudas, sigan. Eu creo que nos penales, no caso de haber duda de que tal, sigan. Porque senón podemos meter en historias chungas. De que haxe penales, hasta por fumar un pitillo ali, un tipo dunha grada, un pitillo penal, que chupito. Prefiero. Mellor que... A mí me gustaría que la gente del chat que votase aí a ver lo que pensan ellos es penalti, ¿no? Pero sabes que pasa? Que a min tanto me ten. Bueno, a ti sí, para mí no. Encuesta, becario, encuesta. Pito Grillo. Importa algo que importa. Bueno, tú fas enquisas no teu rollo, non? No pregunto. A ver lo que piensa la gente del chat. La gente no puede pensar. No meu se digo, votaron 115 personas e solo o 3% di que penal. ¿Cuánto? O 3%. Porque é o que ten a ignorancia. Miraste Xenan de Pucela. El 3%. No, deben de ser todos da zona de aquí de Pucela. Non Pues mira, ya puse la encuesta de Pito Grillo. Es rápido, bueno, cabrón. Siguiente xugada, por favor, que senón eternízase. Centro cara a la taza, Starfield, bueno, un pouco... Aquí pediu la taza penalti bastante insistentemente. Centro cara a la taza, que tira a portería. Starfield colócase diante del intentando cortar ese tiro a portería, nada máis. Nin mete perna, nin amosa os taquiños por aí por ningún lado, simplemente vai a tapar o tiro e non hai absolutamente nada. Por certo, Turrones la tasa. Que la tasa debeu de ser amoestado xa na primeira parte con as protestas bastante airadas. Cada acción que pitaba o colexiado levabas máis a cabeza. Non sei, despois no minuto 85 empatou tamén cos tacos no xeón de pregunta. Yo creo que protestó un huevo la tasa. ¿No le sacaron una amarilla por eso? Sí, estuvo muy tontín en la tasa esta, sí. Acabou no minuto 85 con unha amoestación por un impacto do brazo na cabeza de Starfield, pero sí, na primeira parte debeu de ser amoestado porque se estaba columpiando de carallo. Pero tamén é certo e hai que ter en conta que o síndrome da desesperación. Eu son dianteiro atacante do Valladolid na primeira parte, eu tamén estarei desquiciado. O árbitro tamén ten que saber ler un pouco eso, non? Os ánimos do partido, as correntes do partido, etc. Cando ves que o seu equipo non dá, que chega un balón, que cae o chan e se desespera, non? Digo, desde o punto de vista humano como árbitro. Que o Valladolid está facendo un partido bastante desastroso non é culpa do árbitro. Claro, del árbitro. Pero ao mesmo tempo, o árbitro ten que
desde o Sí, que home, supoño, empatizas, hai árbitros que empatizan máis, hai árbitros que empatizan menos, pero Pois vamos, este empatizou muchísimo. A vermella que provocou Suedberg. Que opinades? Que opinas, mister? A subiu. que o máis que a provocar a Suedberg que o Mario Martín se columpia de carallo. Conduce o balón Suedberg e Mario Martín, sin opción, aínda que leva o balón Suedberg, sin opción de chegar a él, e a segunda é un patadón. Aquí hai unha diferenciación clara e importante. Eu creo que en Balaídos o 99% da xente ve unha vermella como un mundo. Pola forza da patada, sobre todo. E porque non chega o balón. Pero pola forza da patada, sobre todo. Despois, a ver a repetición a cámara lenta, a patada non vai moi arriba, non vai a buscar un xeonllo, non vai moi abaixo unha zona do nocello onde poda dobrarse, No sería pero por, a patada ten unha forza suficiente para que sexa de xogo brusco e grave, para min é un acerto pero no, total. pero una cosa, no No sería falta más, ni Como un animal. pero no No sería falta más. ni una, Yo creo que le saco la roja porque es una entrada por detrás. No, eu creo que é o compendio das dúas, que non chega o balón e a forza da propia patada. Se a saca en medio segundo xa ten na man. Fue rápido, sí, fue rápido. Pola A ver, patada, por la intensidade da patada. Mira, ¿sabes por qué se la sacó? ¿Sabes por qué la sacó? Cuando saca la maglilla la tasa. Dijo, mira, pues ahora te la comes tú. Venga, la comes, saque tu No, colega. a ver, te la eu, comes. en directo na tele, que foi por onde, insisto, non tal, eu dixo, matou uno. Porque foi un viaxe sin vir ao caso moi fuerte, decir, se eso non é vermella, despois en cámara lenta, pois todos somos moi iguais e moi iguais, ¿no? Pero matou uno. Que, por certo, unha dúda moi razonable, tes imaxes destas, e tes imaxes túas do sábado pola noite? Pregunta a Fer. É mellor que non. E a Guardia Civil terá imaxes túas do sábado pola noite? Non creo. Macho man. Eu pregunto. Anulan un gol a Javi Rodríguez, opinión? Vale, pois que aquí entra o fora de xogo semiautomático. Xa non poño nin enquisa no fío cando entra o fora de xogo semiautomático. Un pase de Damián cara a Marcos Alonso, que aí vemos que ten o calcañar en posición de fora de xogo. Van 2 fora de xogo milimétricos o Celta esta temporada, pero repito o que dixen aquel día, aquí que fai Xulia? Pois intentar miralo. Pobre. Julia, los prismáticos ahí. Pois, nada, la aquí son 2 centímetros, como se son 4 metros e medio. Hai fora de xogo. Despois, quería decir unha cousa, que moita xente se deixa levar por unha conta que hai en Twitter que busca estas cousas. Cando o ano pasado, os anos anteriores, cando había o trazado das liñas, que este sí que é máis manual, que o trazan os árbitros co operador que hai ali na sala labor, que non solamente hai 2 árbitros e un operador. E aí trazan, poden tirarla daqui, do xeonllo, do nocello, pode haber confusión humana. Esta xente, que o que fai co trazado das liñas non é ben. E me parece insultar a inteligencia da xente porque eles sábeno. Porque aquí en todos os partidos de Liga hai unha calibración das cámaras, de todas as cámaras que hai nos estadios. Eles, o sistema anterior, e incluso ahora actualmente en segunda división, que en segunda división non hai o semiautomático, eles fan un traballo a conciencia e de mala maneira. Por qué? Porque non teñen en consideración a caída dos terreos de xogo e esa calibración das cámaras, que non é o mesmo o estadio de Balaídos que o estadio de los Pajaritos ou do Bernabéu, non é o mesmo. Nin a caída do campo, nin moitas cousas que hai que ter en consideración. E aparte, eles, cando trazan as líneas, isto é importante, eles, cando trazan as líneas, o punto de fuga o calculan de unha foto. E tiene esa foto que, por exemplo, está a punto de marcar un gol o Celta, colles a frontal da área de meta, que a lo mellor en esa foto aparecen 3 metriños solo, a liña de meta, por donde sai o balón, a córner ou a saque de porta, esa liña, a lo mellor hai 15 metros de liña en esa foto, en vez de haber os 68 que hai que collen dende a sala labor, ou a frontal da área grande que aparecen 4 metros en vez de os 25 e medio que hai por cada área. Entonces, eles saben perfectamente que a súa ferramenta non é axeitada para dar un veredicto. Entón, que sí que me enfada desa conta que moita xente
Que cando conta é? Que afecta unha conta é? decisión ao Conta seu é, Mr. equipo, Subío. La del ¿Qué bar, no conté? sé qué, errores del bar, creo que no. Eso Archivo no me bar. cuenta. Como? Eh? Archivo bar. archivo bar. E en archivo bar que dicen? Que isto é unha mierda ou que? Que No, no está- que este no está no de Celta juego. dano como legal e collen a outro xogador. Cando aquí é imposible, é a tecnoloxía a que dictamina si sí ou si non. E aparte, o tema de que collen Pero xusto... una cosa, Subido. Espera, un momento, Sí, sí, escuta. claro. Aquí xusto collen o momento exacto de que o balón sae do pé de Damián. Non é como antes, que sí que podías coller un poquinho antes, un poquinho despois de que golpeara, cando se trazaban a pulso esas líneas. Ahora é imposible. Ahora é como si fose unha foto finish na entrada a meta. A foto finish di que entraste, pois xa está. Hai que aceptarlo, punto. Vale, pero una cosa, a todos los que están aquí en la tertulia. ¿Os acordáis de algún partido que se demostró que las líneas del bar estaban mal tiradas? Porque yo sí que me acuerdo de alguno. Pero é que eu non sí, pero eu Pero non que podo che demostrou eso? Claro, eu non podo demostrar. Hai cousas que teño que creer como persoa. Eu nunca fun a África e creo que existe África, mas nunca fun. Vale. É dicir, é unha tontería isto que estou dicindo, pero non é xeito de a min dime, non existe África e tal. Pois, como non fun, te razón, non existe. Ou existeu cando eu fun, e xa deixou de existir porque non fun, me refiero. Que é un pouco o gato de Schwarwa. É que cando se trazaban as líneas o ano pasado, podería haber erro humano. É o que acabo de decir, pero acabo de argumentar todo, a caída do terreo de xogo, a calibración das cámaras, a distancia de líneas que collen para calcular o punto de fuga. O punto de fuga da sala BOR é diferente ao punto de fuga que colle esta xente, porque eles non teñen... Y aún así los del bar se equivocaban, a veces. Como? A veces los del bar tirando las líneas se equivocaban. Claro, pero que ahora é semiautomático. Isto é informatizado, non hai ninguén detrás. Bueno, pero una cosa, que sea informático, que esté todo automático, no quiere decir que sea perfecto. Vale, seguimos. A ver. Sí. Uxío, pregúntanche... Bueno, aquí tamén pode haber confusión humana co frame para o semiautomático, ou non? Pregunta Víctor Ule. No, porque justamente o chip que hai no balón manda unha información de 90 imaxes por segundo e percibe cando o balón sae do pé de Damián. É igual que se hai un centro e un tío apeitea, ainda que sea mínimamente, o balón canta. Entonces calculan a partir dese momento de que ese balón se deforma e despois volve para o sitio. No momento que hai un toque, que acaba ese toque, ese golpeo de balón, o sistema o canta, hai que confiar en ele, que está perfecto, é un sistema que hai para... E espera, unha de Duburga, unha pregunta de Duburga que como casi todas son interesantes. A ver se atopo. Non teño nada. Pregunta como está subido. Espera, con a mão implícita. Pregúntanos a Duburga unha dúda, que tal? Mentras a busco. Eu sempre penso... sí, xa vexo. Se me parece xusta, vale. Se me parece xusta a valoración, pois sí que me parece xusta. Porque é o que falamos sempre. Dá igual que estés 1 centímetro, que estés 40 metros en fora de xogo. Estás ou non estás. É que hai que poñer o límite aí. Moita xente di, bueno, pois ponemos medio metro, vale. Cando sexa por 52 centímetros en vez de por 50, vai ser igual de inxusto eses 2 centímetros a máis que está en posición de fora de xogo. Non hai... A min isto recórdame a cando de crío, que hai moitos anos, xogábamos ao FIFA e pitaba fora de xogo, dicía o colega non é. Home, sabrá o xogo se é fora de xogo ou non. É que este debate é baladí, con este semiautomático. Antes... Para min, completamente, que pode errar o semiautomático. Por suposto que pode errar o semiautomático, pero é máis difícil que erre o semiautomático que un cretino comprado por Negreira. Eso tamén o teño clarísimo. Que poden errar os dous, sí. Pero máis fácil é que erre un que a outro. Que é verdad que se están dando situacións que hasta agora non víramos desde o meu punto de vista, porque é por 2 milímetros tal. Home, claro, tes mellor tecnología, vai haber xugadas máis xustas. Por qué? Porque tes mellor tecnoloxía. Se isto houbera que trazar a ollo vista, pois o árbitro acertaría ou non, pero xa máis veríamos esos 2 centímetros, por eso ergue algo de polémica. Pero para min eu teño clarísimo, se é fora de xogo, é fora de xogo. Chámalle como queiras. Por exemplo, a xugada seguinte, a de Dubicas, non é fora de xogo, pois non é fora de xogo, non, gole andando. E tampouco está moi
tampouco está moi erguido, é dicir, tampouco é que haxa 1 metro entre un e outro. Tampouco son 2 centímetros, son 5 centímetros. Esta Pois é non estaba por 5 por gol. a última xogada do Fío, que é o Claro. 3-1 céltico válido, o 3-1 válido, é por pouco, pero está en posición legal Dubicas, e aí sale o semiautomático de novo, e aí aparece que entra Dubicas dende atrás, por detrás do penúltimo defensor, e golear. E xa está, e tampouco hai unha distancia. Mirade entre a punta do pé do fulano e a punta do pé de Dubicas. Se no outro eran 5 centímetros, estos son 6. Quero dicir, es que non dá para mucho. E este Claro. non é fora de xogo, o outro si foi fora de xogo. Finito. Eu Non nas teño xogadas punto. do Fío xa paso de poñer a enquisa cando son xogadas de fora de xogo semiautomático. Despois Claro. vamos a poder discutir, seguro, fijo, ao largo de toda a temporada, cando son interpretables. Desto de que Claro. o xogador está tapando a visión ao porteiro, que vai a disputar con central e lle interfire, que vai a chocarlle a disputa, eses de interferencia, sí que vamos a discutir, pero estes de fora de xogo semiautomático de estás ou non estás, xa non hai discusión. Estou de acordo, Estás eu estou ou non estás? contigo, eu estou contigo, quero dicir, que coño lle vas chamar a un experto caligráfico de nos, o sea, no, é así e xa está, e algunha vez errará na súa vida, pois sí, pero Yo con todo Hay esto que usar letras más pequeñas. me repito como cuando el gol de anulado a Iago Aspas. Nos estamos cargando el fútbol, lo digo. O sea, tanta mejora, tanta hostia al final. Es que otra vez nos ha vuelto a pasar celebrar un gol y el bajón posterior. Entiendo que ya fuera juego, pero es que ese bajón. ¡Buah! que, por certo, de 42 personas, 99 di que non é penal nin hostias. Que me parece ben. Pero Mr. Subió opina que sí. Claro. Pero Mr. Subió opina así e pareceme estupendo, me refiero. É a opinión del e de feito para iso. Esa enquisa, eu creo que ya temos claro que se fose ao revés cambiaría a porcentaxe, non? Ou non? Claro, seguro. Vale. Así, simple. Unha pregunta interesante que leva facendo a xente do chat e que leva comentando. E Edu Burga resume un pouquiño moi ben, non? O fora de xogo penaliza a vantaxe, bueno, ele escribe en español, penaliza a vantaxe de un xogador no desarrollo dunha xogada, non? Entonces, realmente esos centímetros, pero que son unha ventaxa para o xogador, calza máis ou calce menos, non é problema do árbitro nin meu. Eu creo. Non. O sea, sí, fora de xogo é para que o dianteiro, neste caso o atacante, pois non saca proveito de unha posición. Non, é que por 1 milímetro non saca proveito. É o que culpa teño. Entonces teríamos que cambiar a norma inteira, desde o meu punto de vista. É dicir, non, pois só medio corpo, a partir de ahora medio corpo. E cando sea medio corpo de vantaxe, diremos, era medio corpo ou corpo a medio. O sea, para min está de puta madre. Sinto moito, tíos. Teño clarísimo. Aparte, meter a man aí e cambiar en pleno 2024, 25, 26 esta norma, cambiaría o fútbol de xeito estrepitoso e sería injusto para todos os xogadores do pasado, estes que agora moito se fixan nos números e nos goles e demais, porque sería bastante máis complicado marcar gol. Complicado, estou dicindo, porque as defensas se atrasarían moitísimo. Se cambias a meterse en medio corpo ou máis de un corpo, é que non sería o mismo deporte. Nada esa que dijo Wenger que quería, claro. Lo de no, si está medio cuerpo y tal, no es fuera de juego, chico. Como entonces la defensa se va a meter bajo la portería. Claro, aí está. Moita xente dice, no, va a haber muchos máis goles porque está por adelantado, sí, e as defensas dentro da área todas. Claro, tú coges y dices, venga, me de 5 o 6 defensas, pongo un centrocampista ahí y los delanteros arriba, mando un balón para arriba con tal de que tenga un piececito cerca del otro, ¿qué más da? Como hacíamos de pequeños, delantero palomero, allá arriba, en plan de, tú quédate allí que ya... Claro. E un eses tipos de juegos, si existira o de Wenger, para un asistente en directo, eso era prácticamente imposible. Xa era mellor que os quitaran e que se pitara de... No, ya con el rollo automático casi necesitas el liniero, imagínate con eso, oyes. Sí, a función dos liñas quedaron un pouco desvirtuadas. Sí. Oxe, unha última dúbida antes de deixarte de dormir, que dixeronme que mañá tiñas cousas que facer. É certo que a ti e os máis árbitros cando os para a Guardia Civil chamades de compañeiros? Non, eu non. Pensei que a mellor como os dous. Bueno, non sei. Oye, una pregunta, Subio. ¿Es cierto que tú y Mister os vais a poner pelo? Porque se comentaba algo en el grupo, ¿no? Que os mandaron a poneros pelo. Imagínate como é o conto de poñer pelo e tal, que o meu perruqueiro, aínda que son calvo, vou barbeiro, un día un cliente lle dixo que eu fora a poñer pelo cando eu nunca puxen pelo na miña vida. Que é increíble o da xente.
Sí, pero eso dixo yo un que se estaba quedando calvo porque non fora. E dixo, mira como lle quedou. Mira como lle quedou. Este tamén o puxo, gastou unha pila de cartos e mira para aí. Ningún pelo lle quedou. Tu fai o que queiras, supoño que outros quedou coa copla. Pois nada, majo. Envidia tiene algunos. Por donde pasamos deslumbramos dile aí o sigo. Por donde Bueno, pasamos... tú no tienes ahí, tienes la sombrilla ahí, ¿eh? Por donde pasamos os calvos deslumbramos, chavalito. Dile aí, dile Pero, aí. pero Mister no, que tiene la sombrilla aún. Tiene el cartón aí aún. Pouco lle queda vir para o grupo. O mítico rodapié. Eu reconozco que fui a Turquía. Pero no, Sí. un día saco unha foto, enseñovos unha foto antes de ir a Turquía. Cunha bacaloura. Podes contar a anécdota tamén, se queres. Va de calvas, Javier. Sí, sí. Sí, que dice que vas meando por ahí cosas. Como? Está Te vas a Mister Asubío, un puto placer terte na puta taberna. Sigue así, dando lata, e a quen non lle guste, pois, chico, que coma pescado, pero é o que hai. Eso, que coma peixe, carne ou que lle sabe dos huevos. Cada un é libre para facer o que queira. Chao. Un besito, calvo. E despois desta análisis tan espectacular que nos fixo o noso compañeiro Mister Asubío, oye, unha pregunta que vos fai agora, ahora que se foi o calvo este. Vos, así, en petit comité, eu creo que das profesións que nunca sería árbitro. Cóstame tomar decisións para min. Eu teño que decidir entre unha magdalena e unha galleta para almorzar e xa non almorzo, me refiero, xa voume si toleo, ter que estar decidindo todo o tempo por outros ten que ser unha corriente do copón, non? Non sei, pregunto. Y analizando todo. No, bueno, analizando xa o carallo, pero tú estás aí en vivo e terlle que dicir ao do lado, no, fixeches isto, fixeches aquilo, ao do lado dices que non fixen eso, que fixen... Fai o que che dé, eu diría, fai o que che dé a gana, e poñería malí na valla a fumar un cigarro, non sei. Mira, ya me da igual, a que te salga dos collóns. Tira para allá, venga. Pereza me dá dicirlle a xente o que ten que facer ou non. Bueno, pois eso, 3 puntos que nos viñeron para min moi ben, non? Estamos con 9 puntos, pero houve máis cousas esta historia, porque o Celta somos a xente máis a fala, que dicía o Celso Emilio, sin dicirse o Celta. Pero tamén é certo que o Fortuna non anda nin pa Dios, non? Non anda nin pa Dios. Non sei se é culpa de Freddy, se é culpa de que non hai moitos canteiráns, non xugamos nada ben, costanos moito atacar, costanos moito carburar. Non sei se é culpa de adaptación, non teño claro que está pasando no Fortuna. Claro, cando lle quitas a moitos xogadores que están sendo en primeira tan bons xogadores, como Damián, como o Sotelo, como o propio Hugo, aunque ano pasado, o Álvarez, perdón, aunque Sotelo xa estuvera ano pasado en outras dinámicas, o propio Javi Rodríguez, claro, quitaslle moitos puntales. Veremos que pasa co Fortuna, non pinta demasiado ben. Hai calidade, hai xente boa, non pinta demasiado ben. Pero temos unha boa noticia, que as celtas andan a Dios. Xulia. Moi boas. Pois estrenamos... Como si chegaras ahora, moi boas, como si chegaras ahora, la hostia. Case. Bueno, pois nada, a ver, o partido, se o primeiro partido en Balaídos foi un monólogo, isto xa, pois, Nai podía haber quedado en casa, que non pasaba nada. Portería 0. Sí, é verdade que, bueno, a primeira parte... Eu quero dicir que o primeiro partido que estiveron aquí andaban moi nerviosas. Cousa que non vin en todo o partido que ven a ser contra o Bergantiños. Xa desde o principio estaban moi tranquilas, como se lles quitaran ese peso de encima, e aí sí que moita mellora en todo, en xogadas, un equipo que me parece super ofensivo e defensivo a par, que creo que é moi complicado manter ese equilibrio, porque ademais repliegan que dá gusto. Eu só teño boas palabras para as mulleres, porque son unhas reinas, así de claro, e creo que ascenden, vamos, polo civil ou polo criminal. Nada, alguén mirou eso. Vamos presentar a sección de Xulia que se chama a sección de Xulia.
Exacto. Chámase As Nosas e a tomar por culo. As nosas. Xa está. Íbamos a poñer as deles, pero parecíanos mal. Entonces, Bueno, despois pois dunha como- colorado debate, quedou así. Como ninguén quiso axudarme co nome, pois o primeiro que se me veu. Vale, gustaríame empezar esta sección pois presentando o que ven a ser a Oye, estructura. Xulia, Que? por joderte, por interrumpirte, que sei que estás nerviosa. Cando hicimos as nosas, non sei se houve algún fallo no título de alas, non, en español. Alas nosas sería unha cousa así, porque ao final é un pouco que nos están facendo estas rapazas. Voar nesta categoría, non sei, é super Que super profundo. extraño todo isto, non? Que tomaste Ganar tan... antes de vir? Como? Que profundo. Que tomei drogas que iba a tomar, coño, hostia, alcohol, me jodas, un lunes, estás todo. Eso, pois, eso, vamos conocer un pouquiño, esta sección vai de conocer Red un Bull. pouquiño, pois, Red Bull. Red Bull Red Bull non me o Red Bull non me pon profundo, ponme externo. A sección de Xulia consiste en, bueno, en contar un pouco quen son. Presenta tú, coño, que che fai co teu traballo a la mierda? Venga, hombre, que necesidade. Bueno, basicamente vou comentar como xa dixen, vou comentar os partidos que xa fixen. Imos ter a cañita, que xa teño os resultados, pero eso va máis adiante, e irei presentando tamén a estructura do equipo, as xogadoras, para empezar, hoxe, pois o que estaba dicindo, empezar pola estructura, polas adestradoras, empezando por Vicky, que decidín eu poñer este título de Rompendo Barreiras, porque é unha muller que leva, pois, dando todo para o fútbol e rompendo esas diferencias entre masculino e femenino, xa que ela chegou a ser a única muller nun equipo cheo de homes, sendo ela case a súa propia referente. Tamén non quero facer a comparación do femenino das celtas co Celta, pero sí que lendo as entrevistas e mirando o fútbol, sí que dame a sensación de que todo agora mesmo estamos o Celta está dirixido por dous perfiles moi similares en canto a adestrador, porque tanto Claudio como ela foron xogadores que eran máis análise de fútbol que de xogo, creo que notase a paixón, notase no xogo e creo que é algo moi bonito e que pode beneficiar moito a este equipo, ademais da experiencia que ten ela por ambas partes, tanto de xogadora como de adestradora, que xa, pois, como escriben aí, graphic design is my passion, xa se ve, que conste, quero dicir e quero denunciar que é moi complicado atopar información do fútbol femenino, sobre todo tendo en conta as celtas que acaban de sair, pero en xeral atopar información das nosas xogadoras, de todo, é moi complicado. Eso, estou me queixando, este espazo para queixarme, tanto como que os partidos pois tiven que mirar, non sei vos se podedes mirar o partido, pero estuve mirando, non sei quen o gravou, parecía un pai que estaba aí gravando o partido, non sei quen era, grazas, pero bueno, que xa podía Celta Media, se é verdade que igual outro equipo non lle deixou, non sei, pero bueno, de algún xeito poder, xa non digo televisión, pero Celta Media poder dar esa visibilidade para que a xente poda engancharse, porque ao final se só podes mirar os partidos de casa e para outro tens que buscar na deep web a ver un pai que sube o vídeo de que a mitade do partido tamén enfocaba o marcador en plan van 5-0 e zoom o marcador, e como non estou vendo ao final un partido que ben, entón eso, pois nada, queixarme. E bueno, volvemos a Vicky. Non sei se tes algunha pregunta, non me fagades moitas, porque xa dixen que moita información non hai. Yo solo culparía más también a los medios de Galicia, como la Telegaita, el Faro de Vigo, el Atlántico. No, vamos a ver, aquí eu vou romper varias lanzas, se me permite. A primeira,
O Ourol, que é un equipo dunha parroquia dunha provincia de Lugo, o sea, que non dá pa máis, estuvo en segunda división e tiña cero cobertura. Quero dicir que non estes favoritismos, porque sexa o Celta é o meu equipo, claro que lle quero ben, pero o Celta, o Ourol, que insisto, é unha parroquia de Lugo que o pan é único, o sea, que debe ser... Escucha una cosa, favoritismo na Telegaita. Escúchame. O Ourol deben ser 4.000 veciños, é certo, e apostou por fútbol feminino cando nin Dios se atrevía a apostar por fútbol feminino, fai xa anos, e acadou a segunda división, xa fai anos. Que nós ao final somos o Celta, hai que ser, é como cando o Coruña estaba en terceira división, en segunda B. Está claro que non podía ter, ou non debería ter o mesmo protagonismo que outros equipos, non? Bueno, pois as Celtas, así e todo, e ainda que sexan nosas, e movan xente, etc., sigue sendo un equipo de cuarta categoría. Digo isto porque me acordo do Ourol e penso, joder, esas rapazas, eso sí que era contra vento e marea, tamén estuveron en segunda división. En segunda, que nós estamos en cuarta. E para mí teñen o mesmo mérito que as nosas. Que pasa? Que eu son do Celta, non do Ourol. Pero para mí teñen o mesmo ou máis. Pero escucha una cosa, lo que no puede ser un medio como la Televisión de Galicia, que supuestamente es la televisión de todos los gallegos, supuestamente, ayer cojo y digo para el grupo, venga, voy a ver en el show a ver si ponen un resumen del partido. Solo pusieron el Deportivo Femenino. Cuando el Deportivo Femenino está en otras categorías... Friol, perdón, non Ourol. Friol, sí. Non Ourol, perdón. Por eso yo me quejo de la Telegaita, tío. En plan, el Coruña sí, pero el resto no. ¿Sabes? Además, se tomó una patada en el culo, la verdad, pero bueno. Pero que chegaras a tempo, que o fútbol femenino non é da hora. Entonces agora tens que recuperar o Celta como club o sea, como un equipo femenino, ten que recuperar moito de terreno. Eso tamén é certo. E nós temos que asumir que ten que recuperar un terreno que outros xa andiveron. E que outros como o Friol, que o plan de Friol, é que eu non sei os veciños que pode haber, eu non teño moita información de iso, cuidadito, estuveron en segunda. Cando só debía haber, non sei, xa fai moito tempo e non existía. Nós polo menos temos a sorte de que as nosas xogadoras teñen a bendita sorte de que o Celta move paixóns, move a camiseta, moven as cores, move o sentimento. Pero hai outros moitos equipos do fútbol feminino que non se comeron nada, que non sabemos nin que existiron. Que foron, non sei se as pioneiras, porque hai moitas pioneiras. Pues parte de esa culpa la tienen la Telegaita, la televisión de todos los gallegos. No. Para mí é de naide. Do Celta por chegar 20 anos tarde á pomada. É a única culpa. E agora, hai que ir arrastrando handicaps. Es lo que hai. Tamén non entendo, Vale, entonces el Deportivo de La Coruña sí, pero las Celtas no. Está bien. Pero en que equipo está o Deportivo? Deportivo contra o Barça outro, en primeira división. Ay, Dios mío. ¿Qué pasó, Eugenio? Poquito a poco. Claro. No nos interesa tampoco que nos dean mucho bombo. Poquito a poco. Eso que ya se irán que nos ganando roban. el respeto de todos. No, pero Ya se irán ganando el respeto de todos, como se ganó el Atlético Bilbao, como de aquella iban poquito a poco, y se ganó el respeto de toda España y toda Europa. Pues Y a a mí las Celtas también lo mismo, poquito a poco. por eso a mí A mí me aquí vai A mí me enseñaron que practicando. desde pequeño que hay que tratar a todo el mundo por igual. Y la televisión de todos no trata a todo el mundo por igual. Y ya Explica está. Joana Pontón. Xulia, continúa, por favor. Nada, básicamente eso, que para mí realmente o que debe facer agora mesmo o Celta Media, aínda que non sexa en directo, facilitar. Que pasou? Temos un problema, Xulia, que non lo acaban de dicir. Que as nosas xa está tomada por o Deportivo da Coruña. A súa sección chamase As Nosas. Que Temos vaya, problema. no, Pues, mal, o no, mal. con tilde. Vale. Nosas. As Que boa. nosas. As de boa, non? Que? Claro. Que nombre lle poñemos? Que Vikingas. nombre lle poñemos a túa sección? Porque as nosas... E ben sabes que isto del gallego los niños lo llaman moi mal, Non distingo unha con tilde de unha sin tilde. Vale. Bueno, Pero xa ¿por qué llora pensamos. Vicky? Está llorando Vicky en esa foto. Está concentrada unha vez. Sin más, es que... Bueno, pois como estaba dicindo que Vicky, ademais de xogadora, ten moita experiencia como adestradora xa en equipo como Santa Mariña, Sárdoma e tal, pero tamén na federación. Perdón, un momento, porque eu intentei memorizar. Sí. La galega. Exacto. Ela, para min, creo que ten a trayectoria necesaria e como
a pasos, ademais dos estudos que ten, que non chegou aí por, o sea, chegou ali por ela mesma. Basicamente, eso, que a súa trayectoria é moi paso a paso, pero sen pausa. E creo que ese vai ser o ritmo que van a seguir as nosas. Ou as vikingas. Non sabemos aínda o nome da sección, estes son os problemas do directo e da falta de imaginación que teño, non sirvo para isto, pero bueno. Las vikingas no, que te van a decir que son como del Madrid y ya eso ya está sancionado. Ai, bueno, mira, pasa... da igual, as reinas, No. raíñas. Azrael que de imaginación ten un cacho puxo as foutezas. Pois parece As foutezas. Pues mira, Es buena, es buena. As afoutas, As o mellor, arranged. darlle unha volta. Sí, mólame. As foutezas, sí, a verdade, mólame. Mister, Xulia. como se dice? Encuesta. As Enquisa, foutezas. Gusta ou non gusta? Que me As foutezas. Eres bueno, tío Azrael, eres bueno, cabrón. Eres moi bueno. As amazonas do balón. Dios, Va. la virgen. Bueno, Xulia, ¿qué no es la que está en el chat? No será... no, por favor, non me metas. Por certo, antes de que se me esquenza. Está escribiendo. Que? Dalle, Xulia, dalle. Vale. Dalle, Xulia, dalle, Xulia. Bueno, pues entonces quiero pedir perdón si hay algún dato Saludos, de Nova. información. Saludos a las chicas, que estamos muy... Saludos ás foutezas. As foutezas queda guay, ¿eh? As foutezas me flipa, ¿eh? Sí. ¿Dónde estabas cuando estaba preguntando nome para a sección? Unha peña do equipo feminino, que ao mellor era ben... Bueno, non sei, xa iremos traballando no asunto, chicos, que non dá para máis. Por certo, As de Breogán. Bueno, por certo, que? Ainda non acabei. É que claro, tanta interrupción non me dá. a culpa aparte- de School. A culpa de Claro. Aparte de Vicky, tamén temos a Mara, que vai ser a fiel acompañante. Decidí poñer este título de puro espírito, xa que, bueno, ela ten moitas tablas con respecto de xogar, estando se non me equivoco, ela é de Málaga, estivo xogando para Málaga, para Sevilla, e tamén estivo sí, non ves, non me equivoqué, que buena yo. Tamén adestrando para o Tenerife. Considero que é unha persoa con moito espírito, xa que estuve lendo que tivo así alguna lesión, por exemplo, rotura de ligamento cruzado da rodilla, e que mesmo estando así ela seguía pois viaxando cos equipos, sabes, unha persoa moi entregada ao que fai, e creo que isto tamén vai se reflexar e tamén se ve nas rapazas, que seguirei falando delas, pero tamén eso gustaría. Si estuvo en el Tenerife fue compañera de Giselle entonces, ¿no? Por datos de Google non me axuda moito. Como non faga unha entrevista persoal a cada unha, isto vai ser moi complicado. No, vai ser máis fácil do que parece, xa verás. Cando un quere, todos os santos axudan, se non acordo do que che digo eu. Esta foto recuperada de internet que aparecía na Voz de Galicia, estando no Olivo, que coincidirán, pois, aquí están Vicky, Lara, capitana, nada, son esos detalles. Hostia, de ¿y sale Pablo Viña ahí? No me jodas. Cale, Sí, pero bueno, sabe. que xa estaban aí. cale Pablo Viña. Hace algo. Bueno, mi pregunta. Estás de la sopa, tío. Bueno, para continuar coa sección... Isto é moi importante tamén, Xulia, todo é importante. Non está. Que non? Pablo Viña. Foi o que sei. Sí, puede ser. A ver, Eugenio, saca aí a mera. Estuvo ahí con ellas. Estuvo con el olivo. Pues puede ser. Hemeroteca, de eso non sei, eu estou aquí por e para as mulleres. Eu pore para Pablo Viña. Cada un ten os seus razóns. En fin. Bueno, Sí, imos Xulia. continuar, nada, xa que
pois eso, falei un pouco das adestradoras. No seguinte programa, no que esteu, falarei de Lara e de Ana, e así irei anunciando de quen falarei a semana que ven, e tamén de Pescadore, que é historia do clube, vale? Primeira goleadora, creo que me parece necesario. Vale, pasamos... Que? Sí, eso vou, non te adelantes os acontecementos. Parece que estou falando sola. Non sabía isto. Bueno, aquí me informan por... Cando fale Mister, pon así o dedo como a quen, non sabes? Sí, Vía hai como, interna, por vía interna, vale, me informan que o seguinte partido é contra o Lóstrego, que está... Derbi. Bueno, que ata agora ven sendo todo derbi, tamén te digo. Ben, que ven de perder 0-2 contra o Olímpico de León. Antes de pasar... Iba a perder otra vez. Iba a perder, porque confiamos nas nosas, como era? Fouceltas. As foutezas. Bueno, aínda teño que aprender o nome da sección. Nada, dicir que na nosa cañita porra, como que irades chamala, vai ganando School con 2 puntos, empatados Chema e Mister 1 punto, e por debaixo, pois, eu, da Costa e Edu con 1 punto. Así que, nada, imos outra vez a facer aquí unha ronda de cañita, a ver como pensades. Lembrade que gañaron 0-7. Vale, para... No, yo voy a usar el book. Yo voy a usar el book que hay un book ahí, ya lo voy a usar ahora. Puedo ser el primero antes de que me lo copien. Vale, pois a ver, veña, School, como líder desta cañita temporalmente, cal é a túa opinión? Es que me lo dejas votando. 11-0. Marcan todas. Vale. Marcan todas. Que todas? Hai que adivinar o 11, pode ser máis 5 puntos se adivinas o 11. Cuidado. Uf. Se adivino el 11. Ya me estoy intentando aprender los nombres y ayer no los puse en el partido, andaba más perdido con pulpo en un garaje. Pobre. Marcan todas, desde Nai. Marcan todas. No, aquí hai, venga, polo menos 3. Espera, una pregunta. ¿Cuántos son con el banquillo? En total hay 5 cambios. 16-0. Oh, Dios. No vale. Tens que dicir 3 nomes, polo menos, porque senón son empezades con vosas paranoias e gañan. Ana, Celia y Eva. Celia, Ana y Eva. Moi ben. Por cierto, menudo centro metió ayer para el gol. Chema. Es en casa, o sea, por lo tanto se puede ver encima, ¿no? Vale, bien. Joder, es que yo las veo muy fuertes, ¿eh? 8-0. Es que lo veo, no sé. Es que quieres que le haga. O sea, 3 de Ana Toubes. Pues espera cuando llegue Afo, que a veces que para que está el entrenador, oyes. 3 de Anita Toubes, 2 de Evita Aspas, 1 de Lara y me queda 1, ¿no? 3, 5, 2, me quedan 2. 2. Esas mates. Pues otro de Celia. Bueno, mates yo... Sí, mate el que beben los argentinos. Pues otro de Celia y otro de Pescatore. Il Pescatore. A ver, Celia y Pescatore creo que es la misma, ¿eh? Creo. Celia y Pescatore no es la misma. Pero Pescatore no has puesto, ¿no? Será Camila. Pero Camila Pescatore no has dicho, ¿no? No, Celia Pescatore. Dixeches 3 Ana, 2 Eva, 1 Lara, 1 Celia e 1 Camila. No, ¿y los de Eva Aspas? 2 Eva. Ah, vale. 3, 5, 6, 7, 8, sí. Mister. ¿Ya está? Que xa estaría. Estoy pinchado ahora, no se vale nada. Está pinchado. Yo voy a decir un 7-0. Repetimos resultado. Doblete de Ana Toubes. Otro doblete de Lara. Van 4. Uno de Pescatore.
Y me quedan 2. Pues venga, va, yo qué sé. Los 2 de Eva López, venga. Dous de Eva. Vale. Agora toca a mí. Pois eu tampouco quero meter... No, pero vou indo por a orde da lista, vale? Non ves? Aquí eu vou anotando absolutamente todo. Bueno, sí, estou falando por vía interna, vale? Que non me vou acostumado a isto. En fin. Vale, pois eu non quero darlle expresión ás chavalas, porque xa, para min, fagan o que fagan, eu vou estar feliz. Así que vou deixar un 4-0, así, sen presión. Creo que vai marcar 2 Tati, porque, guau, o último partido increíble. Tati Cruz tamén nada fino, sí. É que os pases xa valían o gol mesmo dela, é que esa asistencia é increíble. En fin, 2 de Tati, un de Eva e outro de Ana. Vale. María Figueroa tamén hizo 2, ¿no? María fixo 1, 2, 3, 4, 1. No, creo que... No me Tati acuerdo fixo María. doblete. Tati Sería Ana Tati 9, sí. Tati 2, No, María 1 e Irene otro. 8. Que el cuarto gol es un golazo, por cierto. Sí. Sí, Non, bueno. é que hai calidade. Cuidado. Y el que mete no lo mismo, con la controla con el balón y le mete con el empeine para adentro. Vale, Eugenio. Pues yo creo que van a ganar 3-0 y goles de la Batistuta Pescatori. Hat-trick. Sí. Muy bien. Vale, genial. Afu. Ahí lo va. 22-0, ya lo veo. Afusta con el porro. Vas a caer contra la biblioteca, vas a joder todo a estantería. ¿Te imaginas? Si teño que despois volver a colocar os libros, paso, quedan no chan. O caso, Ya se muda de casa antes. sigo, antes vou me dar casa, se teño que consigo. Eu vou poñer que, claro, nós temos moi bon equipo. E por lo menos o partido que vin, é un cacho do outro día, temos moi bon equipo, xogan moi ben ao fútbol. O primeiro partido na casa eu creo que merecemos máis, que había unha presión engadida bastante importante, que non é fácil para ninguén debutar, e máis coa expectación creada e que se creou, pero ainda sei moi bon equipo, souberon, e eu vou dicir, porque así é todo tamén as lóstregas neste caso tamén, para elas xugar contra o Celta tamén ten que ser un motivo de poderío, de dicir, de afouteza, non? Ao final non deixan de ser unhas rapazas da zona que tamén xogan ao fútbol, non? Eu voulle poñer un 5-0, creo que somos os millores, as millores neste caso, pero bueno, así é todo, eu creo que tampouco vamos ir tan sobrados nese sentido, porque a motivación vai ser extra por parte de todo o mundo. Entre o exceso de confianza que pode levarnos de aquí e os goles vai marcar unha rapaza que se chama Nara Fernández, que é moi noviña, non sei se irá convocado, pero deixar a ver. Eu creo que vai marcar tamén, bueno, Ana Toubes 2, María Nogueira outros 2. Moi ben. E dicho esto, e dicho lo cual... Pero falta uno, ¿no? Pepito Grillo, ¿no? Pepito Grillo xa falou. ¿Ya lo dijiste? Eu teño dos que estades aquí, están todas. Ahora, a ver, ahora sí te responden por el WhatsApp los que faltan. Sí. Eso Bueno, es otra historia. Eses perden Bueno, majos, que levamos aquí hora e media e ainda quedan cousas que falar. Fíxose un pouco... temos que... xestionar mellor. No, Antes, temos que... Es que parece rompetechos, tío. No veo con esas gafas. Yo lo siento, Afo, te lo tenía que decir, tío. Es... Ya te digo. Bueno, o seguinte partido é se xogamos na casa, o dito, varias cousiñas que hai que comentar por aí, non? Porque, bueno, que me parecen interesantes, xa falando un pouco do Celta en xeral, xa non en particular. Xulia, grandísimo traballo,
me quito o sombrero, non é doada ser a primeira persoa cunha sección en internet propia e exclusiva de algo, do que sexa, tocouche a ti e me quito o sombrero, non teño moito máis que alegar. Grazas. Vémonos, vas seguir facendo esta labor maravillosa, se o tes a ben, chámese as nosas, chámase as foutezas, No, ou queda chámase do mercado. encuesta terminada, a xente, Bueno, non lles demos a escoller, gustache ou non, non? as foutezas gana cun 73%. Sí, pero non houve escolleita, refírome. Foi, ou che gusta ou non, eu dixo, pois non, outro, pois sí, que non é houve 5 opcións e que opción que ganara. Entón, bueno, era unha votación un pouco particular, non? De sí ou de non. E isto non é Barça ou Madrid. Dicho lo cual, traballazo, Xulia, traballazo. Joder, se teño que facer eso, non faigo, digo que non poido. 10 minutos antes digo que é unha biblioteca e faigo outra cousa, falo por mí. Giraldez fixo máis puntos en 13, o sea, fixo os mesmos puntos en 5 partidos que Benítez en 13. Que manda carallo tamén. Que lle ronca chover na Habana. E non creo que haxa mellor equipo que o ano pasado. O que está é mellor aproveitados os xogadores. Y decir que ha igualado el récord en casa, un comienzo en casa, desde la temporada 97-98 con Javier Ureta, que ganaron los 3 primeros en casa y un cuarto. Si gana ya un cuarto en casa, espera, iguala. Espera, que estamos a un punto de entrar a la clasificación histórica de los 10 primeros. Que diremos? No, é anecdótico. Hai pouco, xa, pero que xa levamos os puntos que levamos. Este eu sempre poño a mesma comparación do, como se chama, do ciclista que vai escapado xa, pero que ele xa pasou esa montaña, os máis ainda teñen que pasar. Ya hai unos deberes hechos. Moi ben feitos, desde o meu punto de vista. A valoración é impecable. Sí que é certo que o partido do Villarreal se nos vai quedar a todos na puta retina, porque eu creo que merecemos gañar do mesmo xeito que ao mellor o primeiro partido contra o Alavés era máis xusto un empate. Cousas do fútbol, non? Cousas que pasan. Que máis? Borja Iglesias, mete todo o que lle cae. Para min, non é un tipo que este aportando en positivo. Me refiero, creo que aportaba moito máis Larsen. E decidimo que irades. Dame igual. Pero este tío sempre está donde parece que ten que estar. ¿Qué opinades? Sí. Es un hombre gol y tiene imán que atrae el balón. Y es un tío que sabe las medidas del área y sabe estar donde tiene que estar. Y es lo que tiene un delantero nato, un hombre que lucha, un hombre que tiene mucha fortaleza. Y eso es la ventaja que tiene el Borja Iglesias. Es verdad, ya hay una jugada en la que, si os fijáis, va a buscar el error defensivo y casi le sacaba al Valladolid en un disgusto en la primera parte. Sí que é certo que vai buscar moito error defensivo porque eu feixo falto de pico de forma, sempre chega tarde ás disputas. Entonces vai buscar o erro para min, Casi la lía, Sí, porque sempre vai buscar o erro porque claro, se non chegas, que faz? Buscas o erro. Pero insisto, eu creo que non sei, para min sigue sendo, non sei. Yo sigo pensando que como Gafo, para mí debería ser titular Dubicas. Que Dubicas é un escándalo. De aquí a Lima. Eu sinto moito. Dubicas é un puto escándalo. Y Borja, para mí es un delantero 9 para meterlo ahí cuando ya los defensas reventados, lo metes ahí para que se pelee con todo, ¿sabes? Se lo ponte en el área y todo lo que te llegue lo rematas, chillo. Xulia? Eu estaba lendo o chat. Yo estou fumando cigarro allí detrás. No, estamos cantando. No, que opinas de Borja? No, sí, o que está... sabe onde colocarse. É como que está aí, sabe aproveitar, sabe onde ten que estar. E tamén sabe colocarse, e non por eso xoga no Celta. Pero é o que dicía, é no primeiro partido que xogou, que é Perro Vello, sabe? Esas cousas que igual hai outros que andan máis perdidos, que quizáis non teña a maior calidade, a mellor definición, ou que sexa, pero sabe o que se necesita. Que eso quizáis é tamén algo que o Celta... Sabedes que estou pensando? Que estou pensando agora, agora que estades... Encantan os debates porque son casi batallas de ideas. É dicir, colles pincelada dun e outro. Eu creo que Borja Iglesias, un equipo, por exemplo, outro día, non? Que fomos apabullantes na posesión de balón, sobre todo na primeira parte, etc. Non?
que o Celta, que é un equipo que ten certa facilidade para chegar á área, este ano, polo menos do que vai de temporada, por H ou por B, non? Eu creo que sería máis efectivo Dubicas. Se houbera outras circunstancias, ao mellor se fora unha historia de equipo con Benítez, que non atacábamos nin pa Cristo, e o dianteiro tiñase que buscar as habichuelas de outra maneira, etc. Ao mellor Borja cumplía máis perfil, pero tal equipo que tal e como está respondendo ás prestacións ofensivas do Celta en ataque, eu creo que Dubicas eu creo que nos podría dar mellores prestacións, porque insisto, para min Dubicas é un escándalo de dianteiro. Eu non recordo un dianteiro tan dianteiro, porque un dianteiro pode facer moitas cousas, pero ese remate, ese segundo que che mete a punteira e che cruza, eu non sei, Inzaghi, ou es que non sei, un perfil. Y la rabia con la que va, y la rabia con la que va además, es que va con todo. Claro, e como anticipa cando parece que a xugada está morta e todo para rematar. No le para ni Dios. O sea, eu son moi fan de Larsen, xa sabedes que me encantaba Larsen, son perfiles distintos, pero que Dubicas, hostia, non sei, non, Borja sí, pero Dubicas tamén. Hombre, es que además si el Celta juega contragolpe a velocidad, Borja velocidad cero. E Dubicas ten unha explosión, ten uns 3 primeiros metros, uns 5 primeiros metros. Buah, non sei, a mí que despois a mellor che xoga máis mal de cara ou que sexa, bueno, de acordo, pero como dianteiro, ten as condicións todas para ser un dianteiro de 25 goles por temporada. E además sabe conducir el balón, que sabe regatear. Claro, el sabe meter goles. E se peso ten que conducir, conduce. E se peso ten que tirar de fora da área, tira. Onte se con un hostiazo desde fora da área cruzado abaixo, onte, domingo. Cruzado abaixo, que non foi gol, un tipo que sabe meter goles. Oye, que hai que conducir, conduzco, que hai que rematar de cabeza, remato, que hai que darlle de punteira caendo e medio desguello. Sí, Iglesias abre sitio o equipo para que metan, sí, pois pode ser que o que dice Israel, non? Que Dubicas necesita as defensas altas, pero as defensas baixas tamén, A Dubicas vai ben todo, porque remata todo. Altas, entendo que non que sean gigantes, sino que estar máis adiantadas. Pero bueno, tamén mete goles de cabeza, tampouco es mete goles de todas maneiras. Este mete todo. Sí, bueno, oye, que din antes por no chat que decían no, é que claro, Borja é un dianteiro moi de racha, se ora está en racha, hai que aproveitar a racha. Tamén parece boa idea. Por outra parte, non? Tes un dianteiro que todo o que cae por ali o mete, pois hai que aproveitar tamén esas rachas dos dianteiros, non? E para todo o demás Dubicas. Cando non haxa, xa os meterá Dubicas. Iso tamén está guai. Que os goles se repartan para non ter dependencias. Por suposto, seguimos tendo aspas dependencia. Outro que tamén me gustou, por certo, foi Pablo Durán. A mí non me gustou moito. Pues a mí sí. Son delantero ratón por aí que se mete por el medio, tío. Sí, pero bueno, isto é primeira, Eu vino bastante desorientado. A ver, su primer partido, tampouco le vamos a pedir peras al olmo. Non, nas condicións erráticas, moitas veces condicións erráticas, non viña a apoiar tanto como ao mellor habría que... Non sei, eu vino ben, porque o Valladolid vino moi mal. Non sei que opinades vos. Tiene que adaptarse, yo sigo diciendo, su primer partido, los nervios, ¿sabes? E se estuvera Alfon, credes que non xogaría Alfo? Posiblemente. En vez de Bamba, no canto de Bamba ou do propio Durán? Pregunto. Eu antes que Bamba que xogue calquera, vamos. Baixo eu. Es que Bamba ya no es ni la tercera opción, Bueno, terceira opción... No, claro, onte non foi. Onte foi Durán, despois Williot e despois Bamba que non xogou. Se estuvera Alfon, pois habría que mirar como se definía a cousa. Volveu a Idú e debut de Marcos. No, o pai de Marcos Alonso nunca xogou no Celta. Que opinades? A ver, me alegro para Idú, tío. ¿Qué voy a decir? Es a Idú. A ver, no se le puede odiar a Idú. Es imposible. Me alegro por él y espero que ahora juegue más minutos. O sea, que no sea la segunda opción o la tercera tampoco. Que sea titular. Titular non vai ser, Pues debería. Xa, e máis como juega Giraldes. Tú viches o que aportou... Non, é que máis como xoga Giraldes. Tú viches o que aportou onte o Rodríguez xogando de falso central ou de central ás veces. Vale, pero quitas a Jalisco. Pero quitas a Jalisco e ya está. E arriscaste a... Non sei, a poñelo que lle costou sempre posicionarse a Idú, o que lle costou o xogo posicional, que sempre descartou.
é dicir, sempre destacou máis polo físico, imponente e tal, que por posicionarse. Crees que se vai atrever, non sei, pregunto, a xogar cun Debería. por un lado porque perdelo por outro? Eu creo que é la unha temporada, decisión complexa, a ver, pues la temporada pasada, cuando estaba Unai, cuando el Celta perdió un balón así, bueno, no llegaba nadie. El único que puede llegar ahí es Aidú. Coge la Xa. moto, empieza a correr y venga. Necesitas Bueno, velocidad ahí, tío. non sei, Yo te digo, si está Aidú ayer, en la banda de Javi, Rafa Moro no llega ni de coña, ¿eh? Se lo lleva por delante antes. Sí. Sí, te lo digo, sí, se lo lleva por delante. Conociendo a Aidú, se lo lleva por delante. Pero non che iba a dar tantas prestacións ofensivas. Claro, É eso que, es. claro, é que todo ten o seu punto. As conducións de ruptura que facían con Mínguez aberto e por o centro que facía Javi Rodríguez non chas vai ofrecer. Pode intentalo, Aidú, pode. E todos diramos, o Jesús, onde vai Beckenbauer? Vale, Beckenbauer. E vías a Javi Rodríguez e parecía lateral. Dicir, unhas conducións moi firmes, moi... con algo Oye, pues Aidú, aún recuerdo pases de Aidú que decimos, hostia, cuidado, ¿sabes? La putada es esa, que como se emborracha mucho con el balón la puede liar. E despois, ao debut de... Bueno, Xulia, o Genio, non sei se tedes... Eu, Aidú, é o meu xogador favorito non son parcial neste caso, pero emocionei-me moito velo. Espero que poida conseguir esa confianza que lle falta, porque hai que volver dunha lesión tan longa mete medo máis valiente, non sei. Eu espero que poda recuperar o nivel, a confianza, porque para min é un xogador que se o ano pasado, mesmo con Benítez, chega a estar aí. Ainda estaría aquí Benítez. Por desgracia. Posiblemente. Pero, cuidado, é un xogador que é que mete medo, o que ten de grande, o ten de corazón, pero no campo é que queres chocar contra ele, sales rebotando, e eso fai falta tamén. Eu quería ver un choque do outro tipo que a min ponme medo cada vez que choca, que é Williot. Eu quería ver os dous chocando, este parece que é máis fuerte, pero Williot ese... Pasa si revienta el planeta. Non sei, porque Williot é moi fuerte e María Santísima tamén, O sea, abulta menos, porque é así máis como, máis estreito, máis espigado, pero eu penso que... Home, non sei, que non coñezo, pero eu penso que é deses xogadores tamén inamovíveis. Bueno, escucha una cosa, Afo, si añadimos a la ecuación a Ristic, ya se acaba el universo completamente. ¿Sabes? Porque Ristic, cuidado, Un Big Bang, criaríase unha nova tan Pangea, eu que sei. Eugenio. Hay jugadores que son todo nervio y aunque parezcan que son menuditos, aguantan lo que le echan y además tienen una fortaleza tremenda y les tocas y dices tú, me cago en la puta, tío, todo macizo. Y yo creo que son jugadores diferentes, pero que tienen mucha envergadura y que son bastante resistentes. No, pero refiero, tú ves aí do titular neste sistema de Giraldez. A min Rueda gustoume moito, sobre todo na primeira parte. A parte dos seus erros, que Javi Rueda gustoume moito, en serio. Rodríguez. Rodríguez, perdón, coño, que Rueda nin que coñas. I'm sorry. Sí. Estou pretendiente da política. No, yo creo que aquí se la tienen que luchar y pelear, porque no creas que hoy en día ponen a un jugador por ponerlo porque no tienen a otro. Ahora hay mucha competencia y las va a tener bastante difícil, pero bueno, yo creo que la liga es larga y va a haber fútbol para todos. ¿Tu Chema? Repite la pregunta porque he estado ocupado. Me la han liado, tío, Estábamos hablando de Vinicius. Si lo pondríamos de titular en el Celta el domingo. ¿Has dicho de Vinicius o de Vinicius? Os dous. De Vini. Supongo que estáis hablando un poquito de los jugadores, ¿no? Bueno. No, de Aidú, que volveu Aidú. Tú velo titular neste Celta con Giraldez. Pues hay mucho trabajo con la recuperación por delante, sinceramente. O sea, es un jugador que... Malo no seu prime, como se dice ahora, no seu mellor nun estado óptimo. Si está en su mejor momento, desde luego que sí. Yo sí lo veo. Sí, no. Mejor que otro. Eu que falaba, teño dudas porque vexo a nivel ofensivo, etcétera, a súa posición é
como central, diestro, é un tipo que non movas moito de aí e tal, entón, bueno, era un pouco debate idiota, que debutou Alonso, por certo, é un xogador que para min ainda ten que coller moitas tablas, outro día non lle vin nada ou pouco. De feito, houve unha xugada na que casi estapinan ao pobre do porteiro, ao pobre de Guaita, non sei se vos dades conta, e nesa xugada o tipo é que non estaba facendo fora de xogo, el. Senón, os dentes quitaríallos, pero estarían fora de xogo, non? Creando aí unha xugada un pouco extraña, bueno, controvertida. E era el que na rompía, entón eu creo que un xogador así tan veterano esas cousas sí que as tiña que ter moi preparadas, non? Oye, non poido ser eu quen rompa fora de xogo, soy gilipollas. Eu creo que ainda lle falta moito recorrido. Non sei que opinades. Para mí non está para titular. Home, lleva casi un año parado, le dieron el alta final de temporada, le falta ritmo de competición. A eso. Pero bueno, si le dan confianza de aquí a Navidades para la segunda vuelta puede ser importante. Moi agresivo. Súper agresivo, moi leñero. Porque é amigo de Froilán, do fillo de Elena. Eu vinos na foto. Non viste esa foto desa? No. Que aparece vendo os toros, supoño que era vendo os toros, porque esa xente que fai ver toros, eu non sei que fai. E estaba o fulano con Froilán, de todos os santos, e con non sei quen e con non sei cal. É un cantao, eu son milito no partido froilanista, é dicir, Froilán terceiro da Galiza, non? Froilán. E quinto da ESO. Entonces é un tipo de... Bueno, velo, aí o temos. Joder, mister, hoxe estás on fire, Velo aí con toda a parafernalia, esos teñen que ser os toros, que vai ser eso. Confire. Ya te bloqueó Google para poner la foto, ¿ves? Ves, está aí Froilán, está este fulano das gafas, dai un pouco para arriba, que ele debe ser charcutero, fillo dun del Pozo, unha cousa así. Ese dentán, ves, ese que se regaña o dente, védelo. Ese tamén ten que ser de clase noble, fillo de Bárcenas ou xente así que nunca rouba, o gordo aquel que ten ao lado, e el, ali moi contento, mirando así seriamente. Oye, as compañías non son as millores, esperemos que... Que xogue mellor a fútbol que do que escolle para estar. Pues mira, le voy a decir a todos los jeques que se hagan del Celta. Muy agradecido, Marcos Alonso, sí señor. No, bueno, eso é un xogador que quero ver aínda, creo que aínda lle queda moito que mellorar, non? Sí que me gusta moito as súas compañías, Froilán pareceme espectacular. É máis, eu ficharía a Froilán como community manager do Celta ou algo así. Eu ainda diría máis, eu puñería a Froilán como relacións públicas cando se retira Tilano, que xa logo lle toca. E entonces Marcos Alonso pois pode ser así unha influencia. Unha pila de Cayetanos, é verdade que dá moito noxo esa foto. Pouco máis, quitando esa tontería que fixeron de facer que se jodía o puto marcador novo. É unha tontería, non? Tienen lo típico, tienen que hacer la broma. Eu piquei. Picamos todos, dicir, pois jodeuse, bueno, pois non pasa nada, un erro de Pero eu tardei en reaccionar. Sí. E que fixeron? Como a quen que viña a mañar Aspas. Home, sí, é un guiño á mala xestión dos últimos 20 anos, que dependemos de que amañas cousas Aspas. Bueno, pois... unha maneira de tirarlle hate a Mourinho sin que Mourinho se entere. Pois pareceme ben. E pouco máis, por mi parte e por la vuestra, espero. Varias cousas, espera. Varias cousas, por favor, esperad un momento. Poderos facer miembros, poderos vos suscribir. Temos un foro en donde está Chema publicando a full del Estambul y vai non lo contar ahora. Chema. Sí, pues bueno, un poquito lo de recordaros lo de todas las semanas, pues bueno, que mandéis alguna historia al blog de la taberna, que para ello podéis hacerlo desde el propio foro de Fame Celeste o enviando un correo a fameceleste@hotmail.es. Que últimamente historias pocas, tíos, hay que animarse un poquito. E xugamos un partido para a semana outra vez. Bueno, esta semana xa. Contra quen School? E a que hora? Contra Atlético Bilbao, en su casa, a las 4:15. Una hora ya un poco más aceptable, no como el otro día a las 2 de la tarde ahí en el infierno, como me contaba. Sí, tío, que a ti non che deu tempo levantarte a tempo, é verdad? No, es verdad, sí, es verdad, tío, es verdad. Es verdad. Por encima por Telegram me dice, no, es que no hay ni agua fría en la cantina. Y dije, bueno, al final dice bien no ir. Si no había agua fría ni siquiera, mejor no ir. Pero es verdad, tío, es verdad. Me desperté a las 2:05, así, tío. É unha hora por eso. Pido ya a Liga desde a Taberna Celeste que non poña os partidos tan cedo, ás 2 da tarde. Ás 2 da tarde demasiado cedo para estes contertulios
Hombre, es que la gente sale, es que no sé, tenemos vida social, esas cosas, ¿sabes? No sé. Pensarán que no. Eu creo que pensan que en Vigo non fai calor as 2 da tarde. Hay uno que es peor que yo, ¿eh? ¿Cómo os gusta la Hay lujuria? uno, escucha, Afo, hay uno que se cogió, se hizo 40 y pico kilómetros como un campeón, no durmió, se fue al partido y sigue sin dormir. ¿Sabes? Ese tipo non necesitará ir a Turquía. Posiblemente Ah. que sí, seguramente. E Este mister ha subido. Joder, con él. este mister subía moi borrachón. Bueno, ao caso. Próximo partido, en San Mamés. Como vai a cousa? 4:15, domingo, Moi ben? contra Athletic de Bilbao, en su casa. El partido anterior quedamos 4-3. Este ya puede quedar un 7-9 o algo por el estilo. Porque, vamos, con Giraldez todo es posible. Chemita, que nos Pues, podes dicir de algúns vascos cando veron por aquí? Que che apetece contar? Pues, bueno, pero la historia era muy larga. Ha habido mucho jugador vasco y bueno, el último ya sabéis que ha sido Unai Núñez, que ahora mismo lo vamos a tener en contra porque no creo que haya una cláusula del miedo con Unai, o no me consta. Ya sabéis que bueno, pues el Celta tiene una tradición de muchos jugadores vascos, o sea, ya empezando de los primeros tiempos por José María Peña, que aparte de ser entrenador en los años 30 se alineaba como jugador de campo. Y de ahí, pues ya adoptamos aquí la Icurriña durante muchos años. Y bueno, es un partido en el que pienso estar, o a ver si consigo estar. Pero también hay que, si no tiene la entrada, vamos. Pero bueno, haré todo lo que pueda por estar, porque no me lo quiero perder. Porque para las pocas veces que puedo ver al Celta, desde luego, esta es una de ellas. Y deciros, pues eso, que analizar un poco al rival. Mucho miedo a los Williams, como estáis diciendo, con Giraldez todo es posible y yo me estoy imaginando. Para empezar, pienso en un empate. Creo que puede ocurrir eso. Y más que nada porque ellos tienen una zona de ataque tremenda. Nuestra defensa sigue siendo algo flojita, aunque va mejorando, pero es flojita. Y a nosotros, pues bueno, también tenemos un buen medio campo, una buena zona de ataque. Yo estoy viendo, bueno, luego en el parrón de School lo voy a decir. Y eso, tiene muy buena defensa, muy ordenada. Padilla es un portero que tiene muy buena pinta, sigue siendo mejor Unai Simón, pero tiene muy buena pinta. Se pierde el partido por sanción Jaureguizar, que a mí me gusta, es un chaval de mi gusto. Y nada, pues habrá que saber cerrar un poco ese ataque que tienen, que lo veo muy complicado, la verdad. Pero bueno, entre Sancet, los Williams, Guruceta, es que eso va a ser muy jodido, la verdad. Pero bueno. Moi ben atrás tamén, moi ben o balón parado. Moi ben atrás. Traballou históricamente e actualmente traballa ben o balón parado. O pouco que lle vin. Si dime dous vascos así dos últimos 30 anos que digas tú, e non me digas Pachi que me dá la risa. Dos vascos que digas, hostia, pues aquel vasco era máis vasco que era os de Guernica, eu que sei, algo... un par deles. Pues, que anduveran por Vigo e por Euskadi, vamos. Bueno, hombre, vascos, sí, bueno, claro, tú refieres a que, claro, Pachi Salinas tiene un poco de sangre así, no sé si te refieres. Bueno, non che falo de con quen está cruzada a raza, me refiero que sean, non sei, que che caeran en gracia, yo que sé, tío. Non estamos pues falando mira, de vacas. Pues te voy a decir, mira, pues uno que me cayó muy bien, ya sé que no era un jugador de la hostia y tal, y tampoco estuvo mucho tiempo en el Celta, era Andoni Lacabe, que por cierto vino a la presentación de la Peña Serurdín y me eché unos tragos con él, un buen tío. Otro que también le guardo bastante cariño porque además lo pasó muy mal, ya lo sabéis todos el porqué, o el que no sepa lo digo, por un tema de dopaje y tal, y que bueno, y es Borja Aguirrechu, que bueno, pues ya sabéis que hubo ese tema de dopaje, un lío con el médico, con Borràs, ¿no? Con Genaro Borràs y tal, se montó ahí un pifoste de la leche y el tío se marchó del Celta pues un poco así cabreado. Para mí fueron jugadores que aparte de que, claro, cuando yo era más jovencito, ¿no? Más jovencito, como que ahora. Allá hablamos de los años 90 y tal, y me trae muy buenos recuerdos por su forma de ser. Ya más vascos que el árbol de Bernica, pues bueno, ha habido unos cuantos en el Celta, que es como os he dicho antes. Chema, una pregunta. Dime. Había un vasco, un tal Javi, principios del 2000. González. No, del principio de 2000. Sí, estuvo. Acaba. Que salió muy mal de aquí y yo por lo que sabía
que era un tío muy pedante. Pero pedante... ¿No te refieres a Javi González? Sé que era Javi, era un tío que tenía melenas, me acuerdo. Sí, el de Zorroza, pero no es 2000ero, más bien es de mediados de los 90. Ese chaval venía del Sestao, que bueno, estaba el Sestao en segunda por entonces, y digamos, Skull, que bueno, pues que el Celta, a ese tío, le relanzó la carrera. El Celta le hizo un gran... De hecho, no jugaba como lateral derecho como acabó jugando. En el Celta era centrocampista, o sea, era más bien interior, ¿no? Incluso podía ser más alineado también como extremo. Y es verdad que el tío, Javi González, pues desde luego no es de los de mi agrado, lo siento mucho. No es un tío que digas tú, te tengo un cariño, pues no tengo ningún cariño, amigo. Se fue al Atleti, bien, que es lo normal, ¿no? Pero es que comportamiento que tuvo en el Celta, bueno, además ya sabéis la historia de que era muy amigo de Jaime Revivo, ¿no? Algunos llegaron a confundir los términos. Oye, que luego no lo sé, su vida privada, si es verdad o es mentira, pero no, lo dudo, no lo sé, no creo. Y es verdad que es un tío que bueno, pues mucha juerga, jiji, jaja, y resulta que el Celta... Yo sé que en Vigo no dejó muchos amigos porque sé de un familiar que te lo conocía y que era un pedante de cojones. Y otra pregunta, ¿cuál fue el último vasco que jugó en el Celta? El último Unai Núñez. De merda de preguntas, Skull. Eu iba a preguntar cal foi o último galego que xogou no Atlético. Con sangre gallega, además, de Núñez, ¿eh? Pero eso lo cuento como vasco, tío. Yo pensé que ibas a decir Oyer. Oyer fue el último. último. Núñez non vai ser vasco, me cago en la hostia. El último sería... John Arteneche sería, ¿eh? John Arteneche, yo creo. Ni me acuerdo de él. John Arteneche, bueno, sí, tampoco. No, lateral izquierdo, me parece. Era un lateral izquierdo, ¿no? Sí. Así altito, que también podía jugar de central. Sí, John Arteneche. Hacía lucha greco-romana, o tipo. Quedan cerca, entre Oyer, Sanjurjo y él quedan cerquita, ¿eh? Porque Oyer Sanjurjo estuvo en el ascenso y luego se fichó en primera, se fichó a John Arteneche, que venía evidentemente la Atleti. Luego se fue a la Morevieta y no sé ya cómo acabaría. Non lle fora moi ben. E aquí non xogaba titular tampouco, empezara, pero bueno. Tampoco no me acuerdo del... Porrón. Nadie acertó. Cosa habitual. Un 3-1. Non puxo Chema. No, Chema, 4-1 púsolo. Sí, yo estaba cerquita, me quedé ahí. Si no llega a anular el gol de Javi, sí. Eso es. Vamos a Porrón, entón. Eugenio. ¿Qué pasó? Canto quedamos co Athletic? Uy, yo creo que va a ser un 2-3. Buena. ¿Quién marca? Marca Borja Iglesias, Aspas y mi amigo Mingueza. Xulia. Eso nada, ya te lo digo yo, 0-0. Ya le puse así las 38 jornadas. 0-0. Sí. ¿Cómo le gusta? Qué fácil es trabajar con Xulia, la hostia. Nada. No mires a los ojos de la gente. Va por arra. Vale. A ver, venga. Hostia, que tiña o micro tal, estaba falando. Por eso estamos pasando de ti, entendíchelo. Ay, pobre. Pobre. Vai ser un 0-0, pero va a haber un penalti. E vai non fallar Aspas. O lo para Guaita, porque máis non hai. Eu non dixen de que lado, dixen que va a haber un penalti. Ay, Dios mío. Chema, a ver, resultado, que son as 12:30, cago na cor... por certo, antes de que Chema fale, cando os despidamos hai unha pequena sorpresa preparada, non colguedes de todo porque hai unha movida que igual vos mola ver que, bueno, yo que sei, xa veredes. Eso, Chema Ariaga, resultado. Bueno, muchos goles lo que he dicho y creo que un empate. 3-3. A 13. Y los goles de Aguaspas, es que ya me repito con él, pero es que es el puto amo. Me ha gustado el mote, paso de lo de Kraken, me ha gustado lo de Afu, camión Suezberg y camioncito Suezberg y un caballo de frente. Y otra vez Hugo Álvarez. Skull. ¿Estás tomando nota, Skull? Sí, estoy tomando nota, sí. Bien, toma nota. Es que el partido anterior con Benítez, ya digo, quedamos con Benítez, ¿eh? Un 4-3
Bueno, pero non se sabe. Buah, Bueno, buah. 0-0. Claro. Yo qué sé, un 3-5. Vivian, Dios mío. E os goles? Goles, Hugo Álvarez, que parece bien que le vienen las vacaciones estas. Marca 2. ¡No! Bueno, bien. Otro de Aspas. Otro del oportunista de Borja. Y otro de Dubicas. Mister. Celta. 2-2. Goles de Borja Iglesias y Tasos Dubicas. Vale, eu tendo en conta que é que o Bilbao, o Celta ataca ben, pero o Bilbao tamén son dous puñales, ten puñales aí arriba, 5-0. Perdón, 0-5. Goles de dous de Aspas, que xa lle toca, un gol de Williot Camión Wader, ten marca de camión os Wader, camión de confianza, en fin. E outros dous, un de Anastasios Dubicas e outro vamos ayudar a algún defensa por aí que toco carallo. Non sei, Starfel, veña, por arriba. Eso, majos, dicho lo cual, quedadevos al rock and roll de las despedidas, que hoxe vai merecer a pena. No, o sea, que non vai ser unha cousa... Una cosa, que tenemos Liga Fantasy, para la semana ya pasaremos el código o algo seguramente, tenemos grupo Telegram, que alguien dijo hoy de hacer una quedada entre todos los grupos de Telegram y alguno decía de ir con chaleco y con pistolas y con navajas. Imaginaos el panorama. Y aparte tenemos Spotify, por si nos quieres escuchar otra vez, cuando estés en el curro, durmiendo, lo que sea. Por eso la canción de la taberna acaba así, en plano este. Que conste que é unha última quedada, na última quedada que fixemos os do Telegram, eu fun o que mellor parado salín porque cheguei tarde e salín con a costilla rota. Cada un faiga o que vexe oportuno. Eugenio, sempre calado e prometendo comento. Desde Vigo, un tipo que acaba de presentar un libro, que vai presentar un libro en breves, perdón, que o temos na taberna, que é con Tertulio, que foi fotógrafo, que é o puto amo. Un puto placer que formes parte desta historia. Bueno, pues gracias a todos los que nos siguen por las redes y por el podcast. Y saludos a Andrés de Marisquea, que bueno, a ver si lo animo para que colabore un poquito con nuestro podcast. Y aquí seguiremos luchando y para finales de mes, presentación del libro. Eugenio, unha pregunta, podes te poñer de espaldas? Sí. Es de Wagner. ¡Epa! A ver, que música clásica. Siempre recordaré esa parte. Siempre recordaré esa parte. Coletilla de Jarray. Tú fuches algo Jarray, no me digas que no. Mira, también tengo la camiseta de Javi González. Joder. Esa camiseta eu teño moito aprecio, ese xogador tamén. Desde Vigo, intentando falar galego, aunque non está moi afeita, pero vai mellorando. Menudo traballazo se marcou hoxe, la hostia. Xulia, un puto placer contar coa sección das foutezas, das celdas nosas, de lo que sea, e contigo, nesta puta taberna. Moitas grazas, pois nada, seguir traballando por elas, espero, pois nada, todo o que se xa aprender e mellorar todo. Vémonos na seguinte, un placer a Fou, e todos, obvio. Gracias por la parte que me toca. Antes de que me esqueza, desde os mandos, poñendo café, limpando a cafetera, fregando o chan cando deixamos porco, Mr. Celta, cabrón, un puto placer que formes parte tamén desta puta historia, a veces triste. Puto placer, darle las gracias al chat que hoy estuvieron ahí a tope, a toda la gente que se pasó hoy, que parece que hay gente que volvió como si hubiese aquí un fantasma, un demonio, hay gente que volvió y nada, muy atentos porque las próximas semanas se vienen cositas chulas. Pues hay sorpresas por ahí. Desde un barrio peligroso de Vigo le han llamado barrio conflictivo, que decía Barricada.
O meu kinky favorito. School, un puto placer, como sempre. E espero que mañá te levantes algo cedo, eso das 3 da tarde. No, por la semana me levanto temprano, menos aquel día que tuve que marcharme temprano. El último podcast me tuve que ir temprano para despertar temprano y creo que me desperté a las 3:15, ¿no? Algo así. O tipo danos os vos días, a ver, isto comento, porque é moi común, estar toda a mañá barrenando, contando historias e tal, nos ratos libres, e aparece School ás 3 da tarde. Hola, bos días. Nos, que pirpille pasa este, tío? Xa vai o día virado e este estaba empezando. Da gusto, joder, un puto placer contar contigo. Igualmente, y nada, gente, portaros bien, darle gracias a Mister por lo de hoy. Siempre hay que dar las gracias por lo que hace, pero es que lo de hoy tiene a Morfeo ahí al lado ya, básicamente. Morfeo no, sueño, se llama sueño, que caigo de culo. Está reventado. Morfeo es más guapo. Mister... No, pregunto al chat, que me están escuchando. ¿Queréis que suba mi mierda de hazaña que de este fin de semana o qué? Lo subo a redes, si queréis. Súbela ahí, ponle música de fondo, de Rocky o algo ahí, épico. Le pasa, no saqué foto de la borrachera que me... Bueno, seguir con el programa, venga. Dios mío, desde Euskal Herria, poniendo voces y jodendo. Pero que non conocín un vasco que non jodera, la hostia. Che Mariaga. Pues nada, chicos, un placer una vez más. Muy contento por cómo va todo esto. Y saludos a mi foro, saludos a todos los celtistas que se lo merecen. Y recuerda, si eres celtista desde la cabeza a los pies, no te pierdas la próxima cita en San Mamés. Pobre, se ha quedado ahí. Hostia, el padrino. Chema, como carallo faigo eu para deixarte quedar ben a pesar de semejante estupidez? Oye, inténtalo, oye, no sé. Mejora, bueno, pues ¿no? xa que estamos con esto, majete, sabía mogollón de tempo que non me pasaba, a verdade que foi un puto placer, non me acordaba do ben que se sentía despois de facer unha taberna, non? Dá gusto estar con xente. Gustoume moitísimo a sección de Xulia, a verdade que aprendí un huevo. Que ao final dicir tonterías está ben, pero aprender tamén, eu deixo, é dicir, que tal. E se pensades que vos o podedes facer mellor que a nós desde a vosa casa, como diría Rosendo, e xa podes pedir, esta vez ven e ve, a ver se vos atrevedes. Un puto placer a todos, chicos. Abur, recordade agora vai unha pequena, bueno, unha historia, mirade así o tedes a ben e se non, pois cambiade de canal, venga, me ten. Forza Celta, o ala Celta, sorry. Hola! Un saúdo a taberna celtista de parte das celtas. Cando entro na taberna estou como na casa. O celeste está presente en cada verba ou palabra. Aquí todos somos irmáns, discutimos e berramos distintas opinións, pero sempre nos respetamos. Aquí está